Sí, hola, sí.
Moi boa tarde a todos e a todas, ao público presente, compañeiros, compañeiras, e ao público que nos sigue tamén, o que o fará noutro momento polas canles de YouTube. E damos comezo a esta sesión plenaria ordinaria de 3 de xullo de 2025 ás 8:30 con varios asuntos na parte resolutiva da convocatoria, e imos comezar pola aprobación da acta da sesión anterior, que neste caso son 3. A primeira delas, un pleno extraordinario urxente na que se levou a aprobación, entre outras cuestións, o expediente do REC. Estábamos presentes todos e todas as compañeiras. Algo que obxetar a esta acta? Non? Pasamos a súa votación. Votos a favor? Unanimidade. A segunda das actas é do 24 de abril de 2025, celebrada en sesión ordinaria. Algunha consideración sobre esta acta? Tampouco. Pasamos a súa votación. Votos a favor da mesma? Unanimidade. E, por último, a terceira das actas, pleno 8 de maio de 2025, tamén en sesión extraordinaria, e neste caso era para aprobar, remitir con urxencia o convenio de colaboración do saneamento de San Esteban de Budiño. Estábamos todos presentes, a excepción de Salustiano Guerra, que se atopaba de vacacións, e así mo tiña trasladado. Algo que decir a esta acta? Pasamos a súa votación, entón. Votos a favor? Abstención? Abstención de Salustiano por non acudir a esta sesión. Agora pasamos ao punto 2, o expediente 890/2025, a aprobación inicial da Ordenanza Municipal de Xestión da Biomasa e Plantacións Forestais, que vai a defender o concelleiro de Axenda Ecolóxica, Marcos Troncoso. Ben, boas tardes a todos e a todas os membros da corporación, e aqueles veciños que nos escoitan dende a canal de YouTube, como os que estades aquí presentes en sala. Ben, neste segundo punto de orden do día, traemos a aprobación inicial da Ordenanza Municipal de Xestión de Biomasa e Plantación Forestais, unha ordenanza que creemos esencial para a xestión de biomasa e das parcelas que están sen limpar dentro do Departamento de Medio Ambiente. Pois, bueno, temos moitos expedientes sobre a mesa neste eido, e creemos que é imprescindible sacar esta ordenanza, que é unha ferramenta que nos vai permitir axilizar todos estes expedientes que temos, non? Actualmente a normativa que estamos levando a cabo desde o Departamento é a Lei 7/2012 de Montes de Galicia, a Lei 3/2007 de Prevención de Defensa contra os Incendios Forestais e a Lei 2/2016 de febreiro de Solo de Galicia. É un pouco a normativa que nos ampara para controlar todo este tema da xestión de biomasa, non? O que pasa é que os grandes problemas que temos son os expedientes que se están acumulando, son os que están en solo urbano e núcleo rural, porque aí, digamos que a competencia é municipal. Se ben é certo que estamos aplicando esta normativa, pero, bueno, creemos que con esta ferramenta nos vai permitir ser máis áxiles a hora de pedir, de facer cumprir as obrigas e poder, pois, bueno, poñer sancións ou axilizar todo este trámite, non? A ordenanza en sí recolle aspectos fundamentais, como as obrigas das persoas propietarias e os criterios de xestión. É dicir, resumindo, non, todos temos que manter as nosas parcelas, fincas en condicións de seguridade, de salubridade, a obrigación de eliminación de especies pirófitas, nestes casos esas especies que favorecen a expansión dos incendios forestais, a necesidade de facer as podas e ter as nosas fincas en condicións de limpeza e de salubridade, non? Se indica tamén o réxime de autorizacións para realizar as cortas de arbolado, os procedementos para a xestión de biomasa, como debemos xestionala, como proceder e como facer proceder en caso de incumprimentos e en caso de aquelas parcelas que non teñen propietario, que, bueno, que tamén é un grande problema, e con esta ferramenta nos vai a permitir, pois, atacar este problema. Despois tamén o réxime sancionador para aquelas
bueno, aquelas propiedades que son recurrentes e que manifestan unha perigosidade, non? Para as persoas, para os animais, incluso para os viais. E tamén nos permite realizar a execución subsidiaria e facer o cargo dos custes, non? Vai nos permitir a nós como Concello facelo con medios propios ou a través de alguna empresa, facer esas limpezas que moitas veces nos comunican os veciños, non, oi, por que non se encarga o Concello de limpar isto? Pois, bueno, esta é unha ferramenta que tamén nos vai axudar a poder canalizar estas actuacións. En canto ás plantacións, pois, bueno, basicamente o que se fai é a prohibición de novas repobacións forestais neste solo. Non está permitido en solo rural e urbano, núcleo rural e solo urbano facer novas plantacións, non é o seu destino, non? Nada, por concluir, os aspectos claves desta ordenanza, non, é a necesidade de un instrumento que nos dé ese amparo xurídico para poder atacar esta problemática que temos, desatascar o Departamento de Medio Ambiente, esa competencia sancionadora da que falábamos, que nos vai permitir axilizar e, sobre todo, velar pola seguridade dos nosos montes, das nosas fincas e facer que haxa menos risco de incendio e poder atacar o problema de raíz. E, bueno, xa para concluir, agradecer, por suposto, ao Departamento Técnico, neste caso o Departamento de Medio Ambiente, que son coñecedores de primeira man do traballo que estes expedientes supoñen, a carga burocrática e de traballo en horas para o persoal do Departamento, e, bueno, nos esperemos que con esta ferramenta, podamos axudar tamén neste departamento. E, en principio, nada máis. Palabras, Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas presentes e aos que nos siguen a través da canle de YouTube. Tal e como manifestamos a través do Partido Popular o pasado luns na comisión, notificábamos que a través do artigo 133 da Lei 39/2015 é perfectamente aplicable a elaboración de ordenanzas sobre xestión de biomasa por parte dos concellos. Antes de redactar a ordenanza, o Concello pode abrir un período de consulta no seu portal web para que a veciñanza opine sobre os problemas que se queren solucionar, por exemplo, o risco de incendios, necesidade e oportunidade da norma, obxectivo, seguridade, limpeza, cumprimento legal e alternativas posibles campañas de concienciación, convenios con empresas de limpieza, etc. Tamén a participación cidadá. Esta fase permite que as persoas afectadas pola norma, propietarios de terreos, comunidade de montes, asociacións veciñais, podan facer achegas antes de que se redacte o texto definitivo. E tamén é moi importante a transparencia e mellora normativa. A consulta pública axuda a que a ordenanza sexa máis clara, eficaz e adaptada á realidade local. De feito, o Ministerio de Transición Ecolóxica aplicou este artigo para consultar normas sobre biomasa. Si é posible e mesmo recomendable levar unha ordenanza a exposición pública antes da súa aprobación definitiva. De feito, a legislación vixente establece varios pasos no proceso de elaboración dunha ordenanza municipal. Consulta pública previa, opcional pero recomendable, que é o que exiximos por parte do noso partido, permite recoller opinións da cidadanía antes de recadar o borrador, aprobación inicial polo Pleno do Concello, exposición pública durante o período de 30 días e despois publicación no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello para que a veciñanza poida presentar as alegacións e suxestións e definitivamente a aprobación unha vez resoltas todas as alegacións. Iso é o que manifestamos, que se respete e facelo iso público primeiramente. Palabra para o Grupo Mixto, Salustiano. Boa tarde a todas e a todos. Nos criticamos na comisión a presa por aprobar esta ordenanza a estas alturas do mes do ano, do mes de xullo, non? E criticamos esa presa porque dicíamos que o tecido asociativo, nomeadamente as asociacións de veciños, incluso máis que as comunidades de montes, o lóxico que se lle tivera dado opción a falar antes de traer esta ordenanza aquí. O goberno local entende sempre as relacións con o tecido asociativo ao revés, primeiro aprobo e logo digo que xa está aprobado e se queres dar opinión. A opinión é antes, non despois.
Tan a presa o fixeron que non tiñan necesidade na medida en que os informes que temos da técnica de medio ambiente din claramente a ordenanza que se pretende aprobar non deixa de ser unha extensión da normativa autonómica reguladora ou que a aprobación da presente ordenanza tampouco supera ninguna obriga relevante para os usuarios, xa que, como se está a dicir, estes se veñan obrigados a levar a cabo estes labores de conservación impostos polo artigo 135 da Lei do Solo de Galicia nas súas parcelas. É dicir, non había tanta presa como para obviar a posibilidade de que as asociacións de veciños tiveran o texto antes de traelo a pleno e se lle dera voz, porque ao final non sabemos en que quedou todo aquilo de aquel Consello Social e aquelas comisións diferentes que se estableceron hai 3 anos para nada, non? Os veciños siguen tendo voz despois de que se pase polo pleno. E, de feito, eu creo que o goberno local tomou boa nota porque casualmente hoxe lle comunica ás asociacións de veciños que se vai aprobar esta ordenanza. Por que non o fixeron antes? Por que non o fixeron antes? Se tanta presa tiñan, que é evidente que tiñan presa porque incluso na proposta que se nos trae da alcaldía se fala a vista a necesidade de proceder á aprobación dunha nova ordenanza municipal en materia de circulación, o sea, nin siquiera revisaron o texto co que se nos trae aquí esta proposta, non? Debían ter un pouco máis de cuidado, sobre todo a señora alcaldesa, ver o que firma, porque ben firmado pola señora alcaldesa. En todo caso, eu pediría unha cousa e é que non lle demos máis patadas á nosa lingua, aínda que aquel alcalde do Carballiño pretendía que a Real Academia Galega metera pulpo para definir o polvo cefalópodo, porque a festa estaba consolidada e mudarlle o nome era terrible. A palabra finca non existe no galego e eu doulle unha opción, se non queren ir ao dicionario, predio, terreo, leira ou parcela. Usen calquera delas, pero non lle den patadas á lingua. E, se tanta presa teñen por aprobala, nos imos externos, precisamente polo método polo que traballaron, eu lles pediría que non esperaren a que salise publicado e xa que meten as xestas como especie pirófita, ali no lugar da pedra, na Picoña, hai unha parcela de uns 3.000 metros municipal que é un xestal. A ver se pasan por ali e toman nota e lle dan exemplo aos veciños. Moitas gracias. Pois antes de comezar a segunda quenda e ante a exposición do compañeiro do Grupo Mixto, eu quixera decir un par de cousiñas. Hombre, eu creo que sistemáticamente vir esta sesión plenaria a decir que o Goberno falla nas relacións co tecido asociativo. De feito, creo que vostede participou nunha como membro da Asociación Veciñal de Picoña esta semana, onde precisamente parte do Goberno foi explicar os proxectos que estaban en marcha, os que se fixeron nestes 2 anos de legislatura, o que estaba por vir, en que podían ser partícipes, que aportaran, que hubiera, participación, comunicación. Non lle escoitei decir absolutamente nada, señor Salustiano. Está ben que o diga aquí en pleno, con esa verborrea que ademais o caracteriza. Sinto que golpemos a lingua, non é a nosa intención, posto que somos defensores dela, pero iso que fala sistemáticamente das relacións nulas co tecido asociativo non é certo. E a mostra ten a vostede mesmo cando recibimos como tecido asociativo precisamente. Nos non temos presa, ou si, tanta presa como ten o fogo. Eu lembrolle, xa que dice que tarde, non sei por que tarde, porque estamos en xuño, a maior vaga de fogos do noso concello foi en outubro de 2017, igual non o lembra, pero foi en outubro. Eu creo que había que tomarse en serio xa esta situación e, dende logo, o concelleiro e o equipo técnico así o valoraron. Non creo que haxa por que decir que non hai. Claro que hai presa, hai moita presa, por solucionar un problema que temos cos nosos montes e cas nosas fincas. Moita presa. Dito isto, en canto á proposta, eu acabo de revisala, en materia de circulación, todos somos humanos e todos erramos. Eu a primeira, incluso a hora de firmar e facer as propostas. Tamén é certo que o luns da comisión non fixo ningún comentario sobre esta cuestión. E estaba o mesmo erro sobre a mesa. As comisións tamén sirven para que a oposición aporte e faga os documentos máis ricos. Segunda quenda, Marcos.
Bueno, explicou bastante ben a alcaldesa, non? Nos creo que se nos caracterizamos por escoitar e por falar coa veciñanza e co tecido asociativo. Neste caso, se nos temos uns informes técnicos que nos din que non é necesario esta fase de, digamos, de audiencia de exposición pública porque posteriormente vai haber un período de 30 días para calquer tipo de alegacións ou tal, olles, pois mira, todo o que poidamos apremiar neste sentido, sabemos que a burocracia é xa complicada, todo o que poidamos resumir ou acurtar, pois creo que, oye, benvido sexa. Dito isto, pois efectivamente para as comisións se sirven para algo e para que expoñedes as vosas preocupacións. Eu vin que, bueno, pois que había certa preocupación en que esta ordenanza mellor non chegase a todo o tecido asociativo das parroquias, pois efectivamente esta mañán pois fixen unha convocatoria para o venres día 18 ás 7:30 para expoñerlle se sai diante esta ordenanza e se non sai para traballar sobre ela naqueles aspectos que eles crean que funciona e que aspectos eles pensan que se pode mellorar. Eu creo que é máis unha ferramenta para o departamento técnico, neste caso o departamento de medio ambiente, máis burocrático para axilizar esta tramitación e facer cumprir a normativa. Perfecto, a nosa idea é que todo o mundo sea coñecedor desta normativa, das súas obrigas, e que os montes estean limpos e que, bueno, que podamos evitar os incendios, que ao fin e ao cabo é para o que queramos esta ferramenta. E antes de pasarlle a palabra ao Partido Popular, efectivamente, quen si aportou nesa comisión foi Vanessa, facendo referencia a que a lei non nos obliga a esas consultas previas, pero, bueno, considerou decir que sería bo, interesante, neste período de alegación, xa que non se fixo antes, bueno, pois que os colectivos sociais aportasen. De aí que dende o goberno mandásemos o antes posible, a comisión foi o luns, esta mensaxe de convocatoria que xa ten data precisamente para que a veciñanza e os colectivos sociais aporten. As comisións precisamente están para iso, para facer aportacións en positivo e para leválas adiante. Partido Popular. Nada, repetirme un pouco no mesmo que dixen antes, é recomendable levar antes da aprobación da ordenanza a exposición pública antes da súa aprobación definitiva, e non que nos remitimos. Así é, de feito, se hoxe sai adiante a aprobación inicial, hai un período de aportacións, ese é o período que utilizaremos para falar cos colectivos antes de traelo novamente á aprobación definitiva. Grupo Mixto. Un par de cousas, non falen dos montes porque o tema da limpeza dos montes está regulado por outras vías. Esta ordenanza non vai regular a limpeza dos montes, eso saben vostedes. Entonces, a urxencia non ven por aí. Se hai alegacións, irá ao próximo pleno, que será en agosto. Publicado será a final de setembro, tranquilamente. Entón, xa me dirán que presas tiñan para iso. En todo caso, señora presidenta, está claro que vostede entende as relacións con o tecido asociativo diferente de como entendemos nós. Seguramente. Vostede, efectivamente, chama a asociación de veciños para que xunte a xente e para contarlle o que xa fixeron, pero non lle conta antes o que van facer. Normalmente é así. Entonces, nós entendémoslo de outro xeito. Entendemos sempre pre. Porque senón o respeto ao tecido asociativo para nós non existe, simplemente logo hai comunicación. Xa ve que entendemos as cousas de diferente xeito. Moi diferente, efectivamente, Tano, porque esta reunión última que tuvemos esta semana co tecido asociativo de Picoña para contarlle as obras, entre elas que para a semana do 14 comeza o saneamento dun treito do barrio do Carballal, podía haberse producido esta información cando Selene e eu fomos a informarvos da situación do proxecto de recuperación da aula do mestre na Picoña. Pero, como só había que tratar aquel punto e non se podía abrir máis, e isto foi o que dixo a asociación, só se tratou aquel punto. Se non, hubiéramos dado explicación de todo o que estaba traballando o Concello, que foi o que dixemos outro día, que tamén, ademais, se falaron de obras de futuro. Máis palabras? Non? Pasamos entón á votación de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a ordenanza municipal da xestión da biomasa e plantacións forestais. Segundo, someter o texto a información pública e a audiencia das persoas interesadas con publicación no Boletín Oficial da Provincia e tabuleiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días para que poidan presentar reclamacións ou suxestións que serán
resoltas pola Corporación. De non presentarse reclamación ou suxestión, no mencionado prazo considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. Así mesmo estará a disposición das persoas interesadas na sede electrónica deste Concello. Votos a favor da aprobación inicial desta ordenanza. Voto a favor de Movemento Salceda, abstención. Abstención do PNG. Votos en contra do Partido Popular. Pasamos ao punto 3. Expediente 894/2025, aprobación do proxecto de obras denominado Ampliación da rede de saneamento en San Xurxo, núcleo de Outeiro. Vai defender o concelleiro Marcos Troncoso, responsable da Axenda Ecolóxica. Sí, ben, pois imos neste tercer punto da orden do día. Un novo proxecto de saneamento. Nesta ocasión teremos o saneamento en San Xurxo, no núcleo do Outeiro, o sexto proxecto de saneamento que teremos nestes 2 anos de legislatura. Ben, parte do Outeiro xa ten o saneamento. É certo que quedaban unhas casas na contorna da estrada provincial, da estrada EP 2501. Pois, bueno, vamos adiante con este proxecto, que creo que podemos enganchar esas casas todas, de 12 casas. Teremos a aprobación polo órgano de contratación, que neste caso é o Pleno, porque é un proxecto de obra que non está previsto no orzamento municipal, pero temos que traer a aprobación a Pleno. É un proxecto encargado polo Consorcio Augas de Louro, para dar servizo a estas casas que faltaban no Outeiro, que en ocasións anteriores non poderon ser enganchadas. O proxecto en sí, como digo, está nas inmediacións da estrada provincial. Consta neste caso de 3 ramales, un máis ao sur que recolle recolle o cementerio, cruza a estrada ben pola marxe este, marxe dereita da estrada en dirección sur. É un primer tramo de case 300 metros e que se mete por un camiño de servidume hasta enganchar co colector que xa está vixente. Un segundo tramo de 125,5 metros que pasa pola estrada da Rabadeira e que recolle en torno a 6 casas, e un tercer tramo de 91,8 metros tamén na contorna da estrada principal por unha das súas cunetas. Isto vai en dirección sur-norte, neste caso pendiente cambia, e, ao final do tramo cruza a estrada para enganchar no saneamento existente, e aí engancha 2 casas. No primer tramo engancharíanse 4 casas, que non o dixen, un total de 6 casas, nunha longitude de 512,5 metros de colectores de diámetro de 315 milímetros, que conleva 25 pozos de rexistro e, como decía, 12 acometidas. Nesta obra tamén se contempla a reposición dos viais. Na estrada provincial vai pola cuneta, non hai que repoñer asfalto senón a cuneta, que se fará unha cuneta de seguridade de formigón. E logo na estrada da Rabadeira, o que se fará é recubrir con aglomerado o que ven sendo o surco que se faga no saneamento, non? O prazo de execución deste saneamento son 3 meses. Hai excepcións sectoriais en patrimonio, porque hai un cruceiro no cemiterio, e, obviamente, a actuación na contorna da estrada provincial. E o orzamento de base de licitación son 140.770,23 euros. Este sí que, neste caso, é un proxecto que nace dende o primeiro momento en consenso. Temos tanto que se fala que non atendemos a veciñanza. Neste caso xa mantivemos, creo que en torno a 3 xuntanzas, dende finais do 2024 e principios de 2025, cos veciños, neste caso, afectados pola falta de saneamento. Estes 12 casas que poderán ter deste servicio, o que sí, esta é a redacción do proxecto. Estamos traballando xa en como encontrar financiamento para este proxecto. Temos algunhas vías que esperemos que
que xurdan efecto, podamos decir que en breves teñamos a certeza de que podamos levar a cabo este saneamento. E, como sempre me gusta, pois dar, por suposto, a enhoraboa e as grazas a todo o departamento técnico, tanto a redactores do proxecto como aos departamentos tanto de urbanismo como de intervención e secretaría, que moitas veces para estes proxectos hai que traballar arreo en tempos casi récord para levar a cabo todo este traballo, non? Palabras, Partido Popular. Boa tarde a todas e todos, público presente, membros da corporación e tamén a todos os que nos siguen a través das redes sociales. Sen dúbida, unha moi boa noticia para os veciños de Outeiro, da miña parroquia, San Xurxo. Por fin, despois de moitos anos reclamando este servicio, estas 12 familias van a dar por rematados eses problemas que tiñan pola falta de saneamento. Problemas que, sobre todo en inverno, en temporada de choivas, se acentuaban polo desbordamento das súas fosas sépticas, necesitando o seu vaciado en varias ocasións. E si, en este caso, podo falar por experiencia propia destes problemas e manifesto total empatía hacia eses veciños que aínda a día de hoxe non dispoñen de tan vital servicio. Unha boa nova para San Xurxo, pero insuficiente. Insuficiente para aqueles veciños que aínda non poden optar a este servicio, sobre todo os veciños da Pedragagua. Para nós, o saneamento é un deber básico e prioritario, un servicio que dentro das necesidades de investimento do Concello ocuparía o primeiro lugar. E si se puido e si se pode facer moito máis en saneamento, pero para iso hai que facer políticas de sentido común e non políticas de TikTok. Poño como exemplo o diñeiro invertido no bonito Carreiro do Rollo. Por que non se fixo algo máis austero que a vos seguro tamén quedaría bonito, limpio e funcional e destinar parte do diñeiro a saneamento? Igual tiñamos para 4 ou 5 casas máis. E que me dicen das marquesinas premium que se fixeron? Igual tiñamos saneamento para outras 4 ou 5 casas máis, facendo unhas marquesinas que se asustasen máis á realidade na que vivimos. En total, 10 casas máis que estarían servidas. Volvo a insistir, política de sentido común donde o prioritario é o primeiro. Repito, unha moi boa noticia a que se trae hoxe en este punto da orde do día, pero insuficiente. O noso voto vai a ser favorable. Moitas gracias. Grupo Mixto, BNG. Ben, o noso pleno apoio a calquera proxecto de saneamento, se é falado coas asociacións das parroquias moito mellor, seguro que teñen unha idea máis amplia sempre do territorio, do que poden ter pois 4 ou 5 veciños moitas veces que sempre actuarán máis por interés propio que mirando o interés xeral. O noso pleno apoio calquer proxecto de saneamento que chegue aquí. Marcos, queres usar a segunda quenda? Sí. Bueno, nada, nos falaba o compañeiro neste caso do Partido Popular, sentido común na consecución de proxectos, levar a cabo proxectos de saneamento. Eu creo que outra cousa non, pero en saneamento, vou facer aquí un breve resumen, conseguiuse financiamento de todas as digamos, administracións habidas e por haber. Conseguimos financiamento da Deputación, da Xunta, de Confederación, todos de diferente color a este partido. O sea, quere dicir que nós aquí non vamos con ninguna sira, nós vamos ás administracións, levamos propostas, levamos proxectos, levamos xestión, levamos traballos. 9 proxectos de saneamento que están feitos ou están por facer. Xa realizados, a Ataúd de Arrotea na Picoña, a Presa en Par de Rubias, urbanización de Rubindo, un pequeno tramo na Formiga. Vamos a comezar agora en breves, o decía a alcaldesa, a semana do 14, o saneamento do CRA na Picoña. Estamos finalizando a licitación do saneamento da parroquia de Entenza, 875.000 euros de saneamento nesta parroquia. Seguimos traballando. No 2025-26 levaránse a cabo a redacción e comezos da obra
de saneamento na parroquia de Soutelo, tamén no tramo do Cerquido e en Noveleira. E, ademais, conseguimos, con fondos europeos, a través do Consorcio do Louro, con fondos de, como decía, fondos da Unión Europea, do PERTE da digitalización da auga, por 200, casi 27.000 euros para a redacción de proxectos. Entre eles temos, bueno, como veredes, con 226.000 euros podes facer proxectos de moitísimos proxectos con este importe. Temos marcadas a nosa folla de rutas, que xa comentamos algunha destas reunións que fixemos cos veciños, e ao final estamos falando de que conseguimos financiamento en torno a 3 millóns de euros en saneamento en somente 2 anos. Eu creo que en saneamento, outra cousa non, pero xestión e sentido común creo que abunda. A máis. Pois antes de votar o acordo, que creo que vamos a estar, polo que se ve, todos precisamente de acordo, Iván, decir que esta non é a legislatura do saneamento cando en 2 anos se levan invertido 3 millóns de euros, hombre, non sei, quero pensar que por descoñecemento. Espero que despois das cifras de Marcos agora o teñas claro que o primeiro lugar para esta legislatura e para este goberno é o saneamento. E ademais, tamén penso que falas con certo descoñecemento, descúlpame, eres novo neste senso, sobre o carreiro do rollo, e un discurso que xa traes atrasado dos teus compañeiros. Cuestionar a recuperación patrimonial dese espazo que aínda por riba conlevou a recuperación das pluviais que asulagaban o centro e que tantas veces criticastes, igual non o lembras, recordo eu, criticar que esa obra serviu para darlle saneamento non só a aquelas parcelas, sino xa a 2 vivendas existentes, tamén penso que é descoñecemento do proxecto. Un proxecto, ademais, elaborado con todo mimo por empresas da zona, de Salceda, que obtivo o recoñecemento do Gran Area, que está nominada aos premios COAC. Cuestionar esta obra, a verdade, vasme a perdoar, vou pensar que é por descoñecemento. E decir que esta non é a legislatura do saneamento despois de invertir 3 millóns de euros, por certo, unha boa nova máis, temos pouca comunicación, Marcos, comunícome máis cos colectivos sociais que contigo. Esta mañá houve un consorcio do Louro, aprobouse o remanente, Salceda vai a dispor de 145.000 euros precisamente para executar ese proxecto que acabamos de aprobar agora mismo, que é de 146.000 euros para o barrio de Outeiro. Temos moitos defectos e moitos errores, pero decir que esta non vai ser a legislatura do saneamento ou que este goberno non ten na súa lista como primeira prioridade o saneamento é un error. Non, a túa quenda pasou, tú veches a túa oportunidade, pechas sempre a alcaldesa, pechas sempre a Iván. Aparte sei que eres unha persoa respetuosa e conoces o regulamento. Acordo. Non che din a segunda quenda, Iván. Non, se non xa din, por suposto que xa dú. Adiante. Vamos a ver. Ti ponte no caso dun veciño que sale do Freud, por exemplo, que non pode poñer unha lavadora porque lle desborda a fosa séptica en pleno inverno, que non pode ducharse porque lle desborda a fosa séptica, e que mire ese camiño que se fixo, que sí, moi bonito, pero a donde vou co sentido común é a eso, ao de non gastar a cifra de diñeiro que se gastou e destinar parte a saneamento. Se podía ter feito unha obra limpia, funcional, adecentada, vale? E destinar parte dese diñeiro a saneamento. Porque ti ponte na piel dun veciño, e falo por experiencia propia, que hubo máis dunha noite de montarme cada lío no garaje de casa. E como a min, sei de varios veciños que lle pasaba exactamente o mesmo. Quero que me digas, si para ti, para eso, é prioritario ou é, non sei, como valoras eso? Porque sí, o camiño, moi bonito, perfecto. Ponte na piel dese veciño, que mira eso. Tú ponte na piel do veciño. Rematache? Sí. Eu creo que quen non se puxo da pel dos veciños foi o Partido Popular no caso de Entenza,
que os 875.000 euros quería destinalos á ampliación do pabillón. Cando este goberno dixo que a prioridade iba a ser en Tenza. Aí esqueceuvos por vos na pel do veciño. En todo caso, este goberno vai seguir traballando para obter o 100% do saneamento en Salceda. Non o dubides, Iván. Acordo. Aprobar o referenciado proxecto de obras denominado Ampliación da rede de saneamento en San Xurxo, núcleo de Outeiro, redactado polos enxeñeiros Julio Roberes e Cominges e Hugo García Carro, asinado en data 27 de 3 de 2025, ascendendo o total do orzamento de contrata a 140.720,23, IBE do 21% incluído, e ascendendo o IBE a 24.431,20 euros. O presuposto sen IBE, 116.339,03. Segundo, que se leve a cabo o reformulo do proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao cuarto dos puntos, expediente 1646/2025, fixación de festivos locais para o ano 2026. E esta alcaldesa propón a adopción do seguinte acordo ao pleno, non podía ser doutro xeito, 17 de febreiro do 2026, Marte de Entroido, e 20 de xullo do 2026, Luns do Cristo. Palabras? Partido Popular, Grupo Mixto, Movemento Salceda. Acordamos, pois, fixar... Boa tarde. Boa tarde. É que non te manifestaches cando dixen palabras. Si, usted falando seguido, ¿no? Claro. Eu suelo pasar a vista por todo o mundo, nin siquiera te manifestache. Boa tarde. Adiante. Boa tarde. Adiante. Boas tardes, membros da corporación, público, veciños asistentes a esta sesión de plenos, os que nos están escoitando e vendo nestes momentos e os que o fan cando consideren. O certo é verdade que cando un ten 4 votos na corporación e se proclama campeón de todo, pois está lexo da realidade, non? É certo, é verdade que en este pleno a maioría son 7, e cando non ten os 7 votos, pois as cousas non salen. E cando os ten, salen. Ou, senón, salen por unanimidade. Cando as cousas son positivas, como vai ser no punto que nos toca tratar agora mesmo, que son os festivos local, onde dou por feito que todos vamos a estar de acordo e vamos a votar unanimemente, como no punto anterior, onde unha boa obra de saneamento, pois ningún bo veciño que se preste, que se considere, non pode máis que apoialo, independentemente de que na tramitación un poida expoñer os motivos de mellora deses, neste caso de saneamento ou de outra índole, non? Por lo tanto, si todo eso que a bombo e platillo se nos anunciou fai un momento foi gracias a que tuveron votos de outros grupos, senón vostedes non poderían aprobar nin facer nada, nada. Con 4 votos non aproban vostedes nin apagar a luz. Dito isto, como todos os anos, me toca intervir neste punto onde aprobamos os festivos locales, pois desexar que teñamos un mellor entroido, mellor si cabe cos que levamos tido nos últimos anos, que xa é dicir, e, por tanto, o noso reconhecemento e apoio a todos e cantos participan dun xeito ou outro nos diferentes colectivos de entroido, nas comisións, e organizar todo ese entramado, tanto de festas como organizar as propias carrozas, comparsas, etcétera, etcétera. E tamén, por suposto, que teñamos un bo verán respecto ao Cristo. En breve vamos a celebrar deste ano 25 e, polo tanto, o noso voto vai ser favorable, como dixen, esperando e desexando que todos os que estamos aquí podamos estar e recordándoos que, por desgracia, nos van a deixar daqui a esas datas do ano 26. Dito isto, pois o voto favorable deste grupo mayoritario da corporación. Pasamos agora sí, propoñer a fixación das seguintes festas locais do Concello de Salceda de Caselas para o ano 2026, 17 de febreiro de 2026, martes de Entroido, e 20 de xullo de 2026, luns do Cristo, e comunicar a proposta ao Servicio de Emprego, Relacións Laborais e Traballo Autónomo e Economía Social, Departamento Territorial de Pontevedra, con sede en Vigo. Votos a favor? Unanimidade.
cuarto punto, o quinto xa, o expediente 938/2025, a aprobación inicial do orzamento para o exercicio de 2025. Ten a palabra Álex, concelleiro de Facenda. Boas tardes a todos e a todas. A parte temos máis público do normal, por lo tanto, sexan benvidos e benvidas. E como non, a toda a xente que nos sigue neste momento ou que nos seguirá, que mirará o vídeo nas redes sociais. Bueno, pois si traemos neste punto a aprobación inicial do orzamento para o ano 2025. Bueno, un expediente moi extenso, como pudestes comprobar nestes días os grupos. Un expediente que levou moito traballo realizar e xa quero por adiantado agradecer o traballo elaborado polo Departamento de Intervención e sobre todo pola interventora habilitada. E un expediente que levou tamén moitas horas, moitas reunións de negociacións. Así foi, e así o poderá atestiguar o compañeiro do Grupo Mixto, Salustiano. Outra cousa é que, bueno, cada un interprete chegar a bo porto unha cousa ou outra. A veces hai portos que están moi alonxados e por moito que remes, pois nunca vas a chegar a ese porto, evidentemente, non? A veces hai que tamén ceder por ambas as dúas partes. Pero, bueno, como os decía, un orzamento actual, un orzamento elaborado real, aparte, con datos reais, e un orzamento realista, ademais. O maior orzamento, sí, son 7,5 millóns, está en todos os informes e son as cifras que están. E un orzamento, sobre todo, centrado nun eido moi importante para penso que para os 13, ou as 13 que formamos esta corporación, que é o eido social. Un orzamento que aumenta un 30% a cuantía a partidas do eido social. E non só en atención ao fogar, que tamén, que chega a un aumento de 500.000 euros a 734.000, un 27% máis, senón coa creación de novos servicios. Todos os que non, invito vos a coñecelos, servizos como Aula 21, como os campamentos gratuitos que os nenos e nenas están disfrutando ahora neste verán, a colaboración con proxectos pioneiros como a Aula Senior da Revolta ou o servicio tamén de atención psicolóxica a Parxar. Un orzamento que tamén, aparte de subir no social, sube moitas partidas, como podes comprobar. Outra das partidas nas que máis sube é a partida de gasto de persoal, o capítulo 1. Un capítulo 1 no que se incluyen todos os salarios deste Concello e onde van todas estas partidas de funcionarios públicos, persoal laboral e tamén, evidentemente, órganos de goberno. Un capítulo 1 que pasa de 1.900.000, que non chegábamos a 2 millóns, a 2,5 millóns de euros. Outro aumento do 30%. E que, ademais, esta subida ven en gran parte, evidentemente, polas subidas anuais que os empregadas públicas teñen, pero ademais ven pola incorporación de novos postos de traballo a este Concello, non? O posto da técnica de medio ambiente e ordenación do territorio, un posto de nova creación, ou tamén a vindeira oferta pública de emprego que xa está arrancada, xa está comezado ese expediente e que se dotarán a este Concello de distintas prazas vacantes, entre elas a de técnico ou técnica de administración xeral ou a conserxería do pabellón municipal. 2,5 millóns de euros en gastos de personal, que ao final o obxectivo é o de sempre, e o obxectivo que teñen que ter os orzamentos, mellorar o servizo e a calidade de vida da veciñanza. E outro dos grandes capítulos, que sobre todo que vos gusta e a posición máis se fija, o capítulo de investimentos. Temos un capítulo de investimentos, aparte xa así o pon o capítulo, inversións reais, de máis de 1,5 millón de euros, 1.569.474,52 céntimos. E aquí, o que dixeron o meu compañero Marcos e a alcaldesa Loli, creo que neste anexo de investimentos queda clara cal é a prioridade número 1 do Concello, non? A veces podedes decir, que poderedes argumentar que as palabras, que xa as levo vento, bla, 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 tal. Bueno, 2.569.875.000 euros son para o saneamento de Entenza. Só para un proxecto é a mitade de todos os investimentos. Por lo tanto, poderedes seguir dicindo que
que non é así, que hai casas que se asolagan o Pozo Negro ou a fosa séptica. Bueno, ao final, o obxectivo e a prioridade número 1 deste Concello vese nos orzamentos. A parte, Joaquín creo que suele dicir moitas veces, que o orzamento é o documento máis importante do goberno e tal, e tiña que estar aprobado o 1 de xaneiro do presente ano, non? Bueno, non chegamos, pero sí que cando traemos os orzamentos realistas e os orzamentos para a Salceda, onde as prioridades quedan ben claras, o social e o saneamento. E con unha listaxe de inversións tamén importantes, e moitas tamén que cubren demandas que fai o Partido Popular, curiosamente. Entre os capítulos de investimentos podemos ver pois a terceira fase de reforma da Praza de Abastos, unha Praza de Abastos na que ademais hoxe tivemos o gusto de asistir antes deste pleno, non podemos ir máis tempo, que un novo negocio abre nesa Praza de Abastos, unha Praza de Abastos que realmente é a envexa de moitos concellos incluso que fan inversións multimillonarias en plazas de abastos. A nosa Praza de Abastos ten vida e con esta terceira fase de reforma queremos dotar aínda de máis vida e máis comodidade para tanto as persoas que van ali a comprar como os praceiros e praceiras. E o cambio de céspede no Pedro Redondo tamén, 241.000 euros. Ao final, leva 14 anos, se non me equivoco, o céspede sin cambiar, recomendan facelo cada 10 anos, un céspede que se coidou moito, por iso aguantou estes anos, pero que temos que cambiálo, tanto por necesidade como incluso por seguridade e saúde. A adquisición do solar na Devesa tamén, dotar de patrimonio o Concello. Non sei que llevedes tampouco de malo iso, ao final adquirir un solar para uso e disfrute da veciñanza. Ou a mellora da pavimentación na contorna do Ies Pedrarrubias, tamén algo que o Partido Popular demandou en distintas ocasións, ao que se van a ir 58.600 euros. Non nos quedamos aí, sino que hai outras partidas máis e outros investimentos reais, como, por exemplo, a reforma do Parque Infantil Reña Aragonta con máis de 52.000 euros ou a redacción de proxectos, xa pensando no futuro, de distintos lugares, como pode ser a reforma do edificio da antiga Cámara Agraria ou o proxecto para a nova rúa que se abrirá entre a Praza do Concello e a Rúa Brasil. E despois proxectos pioneiros e proxectos dos que tamén estamos moi orgullosos, como é o proxecto Estela. Salceda xa é un concello cardioprotegido, pero queremos ampliar isto ás parroquias e para iso tamén introducimos no orzamento unha partida para que todo o concello e as nosas 7 parroquias sexan parroquias cardioprotegidas. E se nos centramos nos colectivos, para os colectivos tamén son importantes, non? E os últimos orzamentos son do ano 2022 e evidentemente hai modificacións e en 3 anos a vida e as dinámicas van mudando. Por iso creemos convinte pois digamos que a redistribución das subvencións nominativas e así pois creemos que hai clubs como o Club Baloncesto Caselas, Club Balonmán Caselas e o Club de Badminton que pola cantidad de fichas que teñen, por ese gran traballo que fan a prol do deporte base, merecían un incremento nas súas nominativas. O igual que dos colectivos dos que en Salceda non podemos estar máis orgullosos e orgullosas como son os nosos entroidos do Castro Barreiro e da Feira, que con estes orzamentos terán 1.000 euros máis o ano, pasarán de 1.600 a 2.600 euros esta aportación que o Concello fai. Pouco máis, supoño que terás algunha dúbida e falaremos de partidas, da partida de propaganda, entendo que Joaquín falará e demais. Agradece calquera aportación será benvida. Evidentemente, unha vez a aprobación inicial, este orzamento irá á exposición pública para que calquera grupo ou calquera persoa implicada poida facer as súas alegacións e, agradecervos tamén as comisións ou as aportacións que fixestes ás comisións, non? As únicas aportacións que houve nas comisións foron as feitas por un concellero, por Tano, do Grupo Mixto, que era a única que lle preocupou do orzamento era pois que no cadro de persoal había no salario do grupo de goberno había un incremento do 0,5% respecto do ano pasado. Xa vexo que a única preocupación que tiña na comisión o señor Saustiano era que nos iba a subir o salario un 0,5%. Non o puiden consultar coa interventoria porque estes días non está disfrutando dunhas merecidas vacacións, pero hai un proceso de alegacións e se é un erro traerase correxido e non hai outro problema.
nada, agradecer de novo, antes de rematar, o traballo feito polo Departamento de Intervención e nada, calquera dúbida que teñades, aquí estarei na segunda quenda para respostar. As quendas nesta ocasión son de 10 minutos no lugar de 5, o tratarse dun documento económico. Ales consumiu os seus 10 primeiros. Partido Popular. Boas tardes, noites aos veciños presentes e aos que nos siguen a través da canle de YouTube. A verdade é que estamos ante un documento que o eixo vertebral da xestión económica do Concello e polo que se ve, tanto para a alcaldesa como para o grupo de goberno, non é así. Un documento que ven a pleno 8 meses máis tarde do que debería haber vido. Este documento tiña que estar aquí en outubro do 24. Estamos a mes de xullo do 25. Nós xa pensábamos que íbamos a falar do orzamento do 26, pero non, é do 25. A nosa posición xa está clara, xa sabe todo o mundo, que en este caso vamos votar en contra, e os argumentos, son os seguintes. Por coller un par de exemplos, porque hai moitos. Mire, na área da educación, ustedes orzamentaron no ano 22, que é o último orzamento, levamos 3 anos sin orzamento, 255.000 euros. Orzamentan ahora este ano 245, o sea, 10.000 euros a menos. Pero claro, vamos á liquidación do ano 24, resulta que nesta área, no ano 24, pagáronse 386.000 euros. E ainda hai pendiente de pagar, que falaremos despois, 92.400 euros. É un total de 478.000 euros farían falta, máis menos para esa área. O sea, o doble do que ustedes orzamentan. O sea, de realistas, pouco. Si non chamo unha atención unha partida, que ou ben un erro noso, ou ben un erro no goberno, porque non chama moita atención. Partida de limpieza e aseo. Levan ustedes no orzamento un total de 540.000 euros. Na liquidación do 24 se pagaron 116.500 euros e hai pendiente de pagar 259.000 euros, o sea, total 375. Habría un exceso de 164.000 euros. Non sei se será un erro noso ou que realmente vamos ter as calles como cristal, brillantes, as rúas, brillantes como cristal cando está limpio, claro. Publicidade e propaganda, sí, señor Alejandro, publicidade e propaganda, porque chamounos a atención que contemplaran inicialmente 70.000 euros. Chamounos a atención. Baixaron con respecto ao último ano, a última vez. Pois non. Porque vamos á liquidación e pagaron ustedes entre publicidade, propaganda e gastos protocolarios no ano 24 76.892 euros. E ainda hai pendiente de pagar 30.415 euros, un total de 108.000 euros, que foi o que ustedes gastaron e ainda deixaron sin pagar do ano 24. Por eso, nos lanzo un caramelo 70.000 euros, así o Partido Popular queda contento, pero non, porque despois estas facturas quedarán sin pagar como quedaron no ano 24. Xurídicos contenciosos. Isto dá para facer un libro. Que habrá que un día facer o libro. Xurídicos contenciosos. No orzamento deste ano contemplan vostedes 16.600 euros. Pagaron o ano pasado nesta partida 17.500 euros. E ainda hai pendiente de pagar 12.980 euros. Total 30.480 euros. Orzamentan vostedes 16.000, a mitad. Despois quedarán sin pagar. Ademais, que o señor Alejandro non dixo nada aí, que xa falaremos despois do tema das sentencias. Anexo de personal. Mire, hai unha relación de postos de traballo aprobada en xullo do 21. Fai exactamente 4 anos que aprobaron vostedes xuntamente co Partido Socialista. En xullo do ano 21. Temos 14 plazas vacantes. 14. Desas 14, ata agora non se convocou ninguna. Bueno, unha sí, adxudicada a dedo, un dedazo. Esa sí, está un dedazo. E non estamos en contra da persona que se adxudicou a dedo. Ten dereito a traballar como outro calquera.
pero hai que darlle participación a toda a veciñanza. A todos, para que poidan optar esa plaza, e non adxudicar a dedo. Un proceso que en 5 ou 6 meses podría estar listo, pero non hai que adxudicar a dedo. Eso sabemos que é a defensa que teñen vostedes do público, que tanto alardean, que defenden o público. Mire, nunca hubo un nivel de privatización tan alta neste Concello como de agora. Nunca. Nunca. Se non fagan ustedes un recordatorio. Dicía antes, o concelleiro de área, un incremento de personal. Claro, vostede non dixo nada das indemnizacións que hai que pagar ao personal, polas sentencias judiciales ganadas polo personal, pola sin razón de vostede e da señora alcaldesa de non negociar con representantes sindicales. Aí está o incremento de gasto de personal. Xa nos gustaría que despois na segunda intervención nos dixera cuánto se pagou este ano por indemnización polas sentencias e cuánto queda de pagar neste mesmo ano. Seguro que ten o dato e nos pode sorprender moito. Anexo de subvencións que incrementou, porque o montante total é o mesmo, 126.700 euros. O que fixeron vostedes foi mobilizar 5.000 euros e quitaron 5.000 euros a dúas entidades e o incrementaron outras, al que vostede acaba de decir, que xa digo que son cortas. Pero miren, deses 5.000, 3.000 lle quitan a Caselas. O sea, ascenden e ustedes o castigan. Todo o mundo sabe, cando se ascende a categoría, os gastos son maiores. Pero usted debe ser que, como ascenderon, ustedes van castigados 3.000 euros menos. Escolas deportivas, e minoran ustedes 2.000 euros. As escolas deportivas é a entidade que temos neste Concello que moviliza máis xente. Aproximadamente 400 persoas, a maioría delas nenos. E ustedes minoran 2.000 euros. Bueno, imagino que despois xa nos darán unha justificación, xa nos motivará porque este descenso nestas dúas entidades. Falaba vostede dos carnavales que incrementaron 1.000 euros, carnavales do Feira Barreiro, é corto, tamén se digo que é corto, pero miren, hasta o ano 2009 tiñan unha asignación de 2.200 euros. 2.200 euros. A partir do 2010 pasaron a 1.600 euros. 600 euros menos cada mes. Nestes 15 anos, se hubiera mantido esa mesma asignación, 2.200, ahora hubieran tido cada unha 9.000 euros. Deses 15 anos que ustedes deixaron de dar a subvención que tiñan anteriormente. 9.000 euros cada unha. E ahora, a bomba platillo, que lle dan 1.000 euros. Pero se lles quitaron 9.000 durante 15 anos, e incrementan 1.000 euros, pero lle quitaron 9 en 15 anos. De que alardea? Despois votamos en falta, como ven sendo xa reiterado, que a Asociación de Comerciantes, que hai dúas en Salceda, ou unha así, se lle dá asignación, e a da Taberna Nova non se dá asignación ninguna. Só pedimos, pedindo reiteradamente que se contemple a súa asignación correspondente. En anexo de investimentos. Bueno, este é curioso. 1.564.000 euros, como dicía o concelleiro, dos cuales o Concello aporta 141.000 euros. Un 9%. Un 9% aporta o Concello. O digo porque a señora alcaldesa, na súa memoria que firma, señora alcaldesa, dice o seguinte: neste capítulo consínase unha serie de previsións para investimentos, segundo se describe no anexo de investimentos do orzamento, co denominador común de tratarse de investimentos financiados maioritariamente con fondos propios. Pero se un 9%, alcaldesa, se un 9% é maioritariamente ou un 91%, isto é novo. Isto é novo. A maioría, un 91% de algunhas obras que dixo antes o concelleiro son financiación de outras administracións. Chámese Diputación de Pontevedra, chámese Xunta de Galicia
creo que hai algunha do Goberno Central. Pero que vostede diga que maioritariamente se financian con fondos propios e un 9%, pois bueno, pois isto é algo novo. Non se contempla ninguna previsión bianual nin trianual. Non se contempla ninguna. Nada se fala do plan xeral. Nada se fala da circunvalación para dar servicio ao barrio da Feira do Barreiro e a parroquia de Pecoña. Nada se fala do acceso ao crack Reina Aragonta. Nada se fala da creación de solo industrial. Nada se fala de novo pabillón. Sí, algunhas inversións hai. No que é a parte de financiación do Concello para pagar facturas de inversión que deixaron sin pagar do ano 2024. Pois esa é a planificación que vostedes teñen. O que dicíamos sempre, traballamos a base de ocurrencias. Vou rematando, señora alcaldesa. Como non podía ser de outro xeito, remato. Joaquín incumple regulamento, os 10 minutos xa se están convertindo en 11, pero xa ven sendo algo habitual que incumple o regulamento. Remato, un minuto e medio e remato. Mire, estado da débeda. O estado da débeda, no ano 2022, se amortizaron intereses, capital, máis intereses, 102.000 euros. Este ano 25 vamos a amortizar, máis intereses, 126.800 euros, o sea, un incremento na débeda de un 25% aproximadamente. Pero que no ano 28 vamos a pasar a 475.000 euros ao ano, o sea, un incremento dun 375% con respecto a este ano. Pois deso, da súa memoria, non se fala nada. Nada de nada. E isto que é un problema gordo que se lo ven encima. Pero non se fala nada. Non hai ninguna previsión a este respecto. Ahora sí, autobombo, se remata a alcaldesa, autobombo, eso van sobrados vostedes. Van sobrados. E máis é curioso. Na próxima quenda vou sacar os minutos que te estedeches desa. De acordo, alcaldesa. Ben, Vernes 24 de xaneiro. Movimiento Salceda presentará nuevo presupuesto tras mejorar la relación con el PSOE. Aunque los inicios fueron complejos, ahora tenemos más estabilidad, reconoce el gobierno de Salceda, que necesitará el apoyo del Partido Socialista para aprobar las cuentas. Señor Salustiano, usted aquí no conta para nada. O sea, digo que usted non conta para nada. 5 días máis tarde, el PSOE de Salceda niega que las relaciones con el gobierno local sean mejores ahora. Los socialistas se muestran hostiles ante el balance de año y medio de gestión de Movimiento Salceda. Y añade, su acción de gobierno está llena de ocurrencias, dice el Partido Socialista. Menos mal que si hay alguien que pensa como nos, que está cheo de ocurrencias. Remata esta última, onte. Movimiento Salceda lleva a pleno el presupuesto más alto de la historia de Salceda, 7,5. Pues 7,5 tampouco é. Ou é 7,4 ou 7,6. Depende se é de gastos ou de ingresos, pero 7,5 non é. El equipo de gobierno negoció las cuentas con el PSOE y el BNG. Non sei, señor Salustiano, si negociaron con él o non, non sei. La subida también se refiere en el apoyo a los colectivos sociales, como el aumento de subvenciones nominativas a los introitos de Afeira, Castro Barrero, Club Baloncesto Caselas, Club Balonmano Caselas, e por primeira vez al Club Badminton Caselas, que recibirá 1.000 euros. Nos parece perfecto. Ahora, a conta de minorarlle, o Caselas 3.000 e as escolas deportivas 2.000 euros. Eso sí, simplemente. Mire, para isto, con nós non conte. Con nós non conte. Gracias, alcaldesa, pola paciencia. Non é paciencia, consumiu exactamente 14 minutos, a segunda quenda é de 5, vai ter exactamente un minuto. Palabras, Salustiano. Ben, eu vou comezar por esa afirmación de negociacións. Efectivamente, houve contactos. Agora, o que se chama negociación, eu me parece que temos o mesmo criterio de diferencia que cando se trata do tecido asociativo, máis ou menos, porque desde 1 de maio que eu recibín o último papeliño
e con algunha suxerencia de aceptación de algunha cousa, non se volveu a saber do asunto. Quere decir, a negociación é cando hai interés en negociar e un non se levanta se fai falta ata que chega un acordo. Esa é unha negociación. O resto son teatro, ou componendas, ou farándula. Pero vou dicir as nosas propostas para que se saiba, porque queremos que se saiban, que puxemos en riba da mesa. Era ir a unha corrección da xustiza fiscal, da injustiza fiscal, porque neste Concello seguimos con un grave problema, seguimos con un problema de que pisos de 80 metros na rúa Vitoriano Pérez Vidal pagan 50 euros de contribución que o paga calquera casa que non teña tellado en calquera parroquia. Por non falar das prazas de garaxe que non están pagando contribución porque se quedaron por baixo dos 7 euros. Por iso nós propomos e seguimos propondo, está no documento de investidura, asinado pola señora Castiñeira, propomos un novo relatorio de valores que sustitúe ao do ano 1987. Vamos camiño de 40 anos. Propuxemos igualar cultura a deporte, porque se o deporte é importante, a cultura axuda a facer persoas críticas. A non ser que a este goberno eso non lle preocupe. A nós sí que nos preocupa. Falamos dunha limitación de cartos en protocolo e propaganda, aínda sabendo que logo podían ir por outras portas a abrir a villa, porque ao fin e ao cabo é unha necesidade deste goberno. E falamos, como non, das prazas vacantes. E se nos ofreceu, xa non houve logo máis debate, o que agora se trae unha técnica de administración xeral é a conserxería, a praza de conserxería do pabellón de deportes. Pero que nós queremos falar do resto. Queremos falar, sobre todo, de certas áreas que, ao non haber persoal no Concello, este goberno local ten estendida unha rede de proveedores de tipo clientelar que nós sempre combatiremos, porque este Concello non ten persoal para desenvolver determinadas funcións mínimas de servicios á cidadanía, aos nosos veciños e ás nosas veciñas. E diso este goberno non quere falar. Non quere falar. Mire, eu penso que vostedes ao traer hoxe aquí esta proposta renunciaron a varias cousas. Primeiro, renuncian a unha maioría que arroupe a actuación do goberno. Vostedes renuncian á corrección das injustizas fiscais, que están aí para ver, non nos inventamos nada. Vostedes renuncian a unha política de esquerdas de verdade, fora do palabrerío, que coloque esta administración ao servicio dos veciños e das veciñas, e non ao servicio da propaganda do actual goberno. Que este Concello sexa unha ferramenta transparente no gasto e na xestión é algo que a nós nos preocupa e que de momento non podemos decir que exista. Vostedes efectivamente sacaron notas de prensa, están ben servidos a eses efectos, e nos falan de que, unha serie de investimentos. Eu antes escoitaba o señor Troncoso falar de 3 millóns en saneamento, eu creo que deben ser máis, porque que o proxecto do saneamento de Entenza xa non lo venderon 6 veces, polo menos. Xa non lo venderon 6 veces. Pero que o proxecto de saneamento de Entenza, igual que outros, non é deste goberno local. Non é desta corporación que aprobou. E este goberno local non me veñan agora con que este é o mandato do saneamento, porque vostede, señora Castiñeira, antes de entrar agora como alcaldesa, levaba 12 anos aquí en actuacións e en responsabilidades do goberno. Entonces, agora casualmente é o mandato, a legislatura, como din vostedes, do saneamento, pero que algúns, entre os que nos incluímos os do BNG, fomos capaces de facer ver á cidadanía de que o tema do saneamento é un tema serio, polo que debemos preocuparnos. E a nós nos alegra que este goberno collera esa bandeira, pero non se arrogue o que ata agora en 12 anos anteriores vostedes lle preocuparon ben pouco esta situación. Ben pouco esta situación.
efectivamente, nos venden o saneamento de Salceda, o do outro, cada vez que hai unha nota de prensa, efectivamente, para eso o señor que xestiona algún medio de comunicación está ben servido económicamente de parte deste Concello, pois pon todo o que vostedes efectivamente interesa vender á ciudadanía. Pero, mire, sabe un primeiro problema? Vostede non vai estar aí indefinidamente, igual que os demais que estamos aquí, estamos de paso. E quen veña, cando se atope este Concello descuartizado en canto a posibilidade de dar servicios, básicos aos veciños e as veciñas, as amistades que vostedes teñen por aí, o círculo ese que teñen montado, non se preocupe que mudarán de bando. Non crea que ten moitos amigos por aí. Iso sempre aconteceu. Entonces, a nós preocúpanos en que situación está este Concello e queremos e vamos batallar porque isto mude. Esa é a nosa proposta porque para eso nos definimos e tentamos facer política de esquerda. Non é só palabras. Ben, vostedes, eu alégrome que os servizos sociais aquí é un recoñecemento. Pero ao mesmo tempo que é un recoñecemento, eu lle digo a vostedes unha cousa. Me gustaría que este goberno tivera unha voz crítica coas administracións que non dan aquí os servicios sociais que logo este Concello bota para diante a andar. Falamos de Consellería de Política Social, a Consellería de Educación, falamos da Consellería de Sanidade do Sergas. Este Concello está dando servizos que cada vez que falamos de reducir o gasto, vostedes efectivamente poñen diante a cantidad de servicios que se fai. Pero vostedes nunca teñen unha posición crítica como goberno cara a outras administracións que deben responsabilizarse deste gasto. Será, ao final, porque lles vai a marcha e dicir, bueno, somos así de guapos e nos metemos a gasto que corresponde a outras administracións. Digo eu, é que non entendo a falta de crítica e cubrir gastos que corresponden a outras administracións, como todos sabemos. E vostedes fan unha referencia ao aumento do SAF. Efectivamente, o SAF aumenta o seu precio. Pero mire, é que os 2 ou 3 últimos anos este goberno local estivo pagando por debaixo do precio que correspondía ao SAF, ou non se acordan xa. Estaban pagando por debaixo e houve unha situación esperpéntica onde o personal que presta os servicios tiña os salarios sin actualizar precisamente porque o Concello non tiña actualizados os valores. Polo que sexa, non vou entrar agora o proceso como se deu, pero non digan agora o SAF sube un 20 algo por cento. Non, é que antes vostedes estaban pagando de menos. Mire, vostedes... Eu non interrompín a ninguén, Vostedes falan da compra do solar da Devesa. A min gustaríame que vostedes negociaran eso co resto dos grupos. Sabe por qué? Porque non vai a ser que mañá se compre ese solar, pasado vostedes saia da alcaldía e quen veña venda ese solar. Pode ser. Por que non? Entonces, cando se trata de adquirir patrimonio dese tipo, non sería normal contar con todos os grupos en canto a un debate, sexa nesta sala de plenos ou sexa na sala de portavocías, sobre o uso que se lle quere dar a esa parcela e se todos estamos ou non de acordo, para evitar precisamente que mañán eso acabe como unha mala operación. Ben, mire, estamos falando do orzamento e resulta que este goberno local está incumplindo o mandato sobre as contas do ano 24, que debían ter sido trasladadas á Comisión de Contas antes do 1 de xuño. Entonces, eu non sei a que se debe que traen, sabendo ademais a situación neste momento deste pleno, eu non sei a que ven
que vostedes traen aquí hoxe este orzamento sin apoio de ningún tipo, En todo caso, eu lamento que o actual goberno collera unha fuxida para adiante, porque fuxir para adiante significa non afrontar os problemas. Este Concello ten bastantes problemas que non se poden tapar por moitos vídeos que vostedes suban a TikTok. Moitas gracias. Segunda quenda, vas a utilizar, Alex? Pois adiante. 5 minutos tes que ti tuveches a ben respetar o regulamento cos 10, igual que Salustiano. Xa repetín, dixen antes, repito agora, que Joaquín solo vai dispor de 1 minuto. Vou intentalo. Bueno, comezando por favor, señor Joaquín. Bueno, vale. A señora alcaldesa preside esta sesión plenaria. Adiante. Bueno, comezo co grupo mixto, que foi o último. Bueno, o que fala vostede das negociacións, Salustiano. Sí, é moi bonito sentarse nunha mesa a negociar e dicir non nos vamos levantar desa mesa hasta conseguir negociar. Claro, pero que o Bloque Nacionalista Galego non cedeu ningún milímetro. Como pretende vos? É que vostedes pensan negociar como impor. Home, penso que negociar é unha cousa, hai que ceder por ambas as dúas partes, e máis, bueno, o tema das nominativas foi unha decisión que fixo este goberno no medio destas negociacións, pero é que vostedes non cederon ningún céntimo. Eu non entendo iso por negociacións, eso entendo por imposicións, non? Fala ao final vostede do relatorio de valores. Bueno, non xa empezamos a preguntarlle, de feito falose con vostede, iso que se iniciou o proceso falando coa empresa que é a adxudicataria de catastro a encargada de facer estas cousas, pero lembrolle, cambiar o relatorio de valores é subir impostos, e subir impostos, moi impostos. Todos os que teñan veciños ou familias en Salvaterra saberán o incremento que sufriu Salvaterra nos últimos anos ao actualizar o relatorio de valores. Ao final, o de sempre, para os dos grupos, protocolo e propaganda, blin blan, blin blan. Creo que todos estamos cansos de ver outros concellos do BNG que tamén suben vídeos a TikTok e que gastan bastante máis en protocolo e en propaganda que o Concello de Salceda. Cos concellos do PP xa non vou a falar, porque igual os concellos do PP non gastan tanto, porque claro, xa está por detrás mamá xunta ou mamá deputación gastando en protocolo para que se luzan os concellos do PP, incluso onde non gobernan. Incluso hai administracións que incluso organizan actos donde non goberna o PP para darlle protagonismo ao PP. Sí que están desesperados para ter que chegar a ese extremo. Por certo, unha mágoa que a veciñanza non picara e lle colara esa imitación de actividade. Continuo, Tano, no de renovar as prazas. Supoño que vostede saberá que existen unhas taxas de reposición, que non se pode crear todas as prazas que nos dé a gana, non? Pasan todas as administracións, a Administración Xeral do Estado, na Administración Autonómica e pasa tamén na Administración Local. E xa no da rede clientelar, bueno, as denuncias en Fiscalía, que é onde hai que facelas, non pode vir aquí este pleno a vomitar insultos, a vomitar cousas en contra deste goberno sin ningún tipo de respeto e non. Por aí sí que non vou a entrar, non? Porque ao final é o de sempre, non? Realmente as únicas políticas de esquerda son as do BNG, ou a parte do BNG bo, supoño, non? Que é a que suele estar na oposición, porque depois cando gobernades, permítame que che diga, pero tamén tedes servicios privatizados e tamén tedes TikTok e tamén tedes ao final o resto de cousas que ti curiosamente criticas. Cando eres crítico con un grupo, penso que o lóxico é saírse, non vou a seguir. Falas de falla de transparencia. Ti mesmo fai uns plenos alabache a transparencia deste goberno, que che entregábamos toda a documentación da que falabas. Bueno, hoxe, en cambio, como queres estar en contra e insistir, pois dices que non, que hai falta de transparencia. E, evidentemente, o tema da parcela. O goberno, entendo que a palabra goberno e gobernar están relacionadas, non? Entendo que o goberno goberna e pode elexir un pouquiño en que gobernar, non? Só faltaría que, evidentemente, todo fose
tuviese que ser consensuado con todos os grupos, un poquinho de liberdade creo que podemos ter, máis cando xusto neste caso desta parcela non son fondos propios deste Concello. E vamos, e tamén que digas que non somos críticos con outras administracións, non sei cantas mocións se defenderon neste pleno e este grupo defendeu en contra da Xunta, en contra do Goberno Central, en contra da Diputación. Cando fan as cousas ben, decímolo, e cando as fan mal, tamén o decimos. E respecto ao SAF, o Concello tiña un contrato en vigor. Nunca, como dixo a miña compañera, se lle pagou de menos. Outra cousa é o que pasara coa empresa. E o SAF chegouse a un acordo. Chegouse a un acordo coa empresa e chegouse a un acordo coas traballadoras. Eu non mirei ningunha manifestación en Salceda en contra deste goberno, non mirei en Concellos o BNG, sí que o vin, Entón, bueno, supoño que iso, que hai BNGs bons e BNGs malos, BNG bo e o da oposición, que ao final estar na oposición é moi doado, porque só hai criticar, pero claro, estar no goberno hai que enfrontarse á realidade. E, pues, o PP, bueno, ao final, creo que adiviñei a 80% do seu discurso, Joaquín, o de sempre, que hai partidas que están descuadradas, cando vostede sabe que neste orzamento xa están incluídas partidas do REC, por iso pon o REC ben vinculado á aprobación do orzamento, bueno, o da privatización, xa é un clásico, tanto de todos os grupos da oposición, non vamos a insistir. E despois ven aquí cos deberes feitos evidentemente a golpe de pleno. Eu repítolles a todos os grupos, para algo están as comisións formativas. As comisións formativas son para esas cousas. Claro, ahora me pide que me poña aquí a entrar no Excel, me poña a sumar, pois isto, se houberan dito na comisión informativa, se houberan feitos deberes, que por certo cobran un diñeiro por asistir a esa comisión informativa, se houberan feitos deberes, chega a comisión informativa e ali me pregunta, canto é o gasto de tal, por que aquí, cantas... Pois sí, eu diría, eu non teño ningún problema en dicirlo. Ahora, evidentemente, non me obrigue a neste pleno ter que buscalo. Porque vostede, cando foi as comisións, ni sequera mirou o expediente. Porque o das nominativas dixo que era a mesma cantidad. Dixe, as nominativas non cambian, son como sempre. Anda, sí que cambiaron, Joaquín. Curiosamente, igual se enterou pola nota de prensa e non se enterou porque realmente o revisou. Pídolle un poquinho de seriedade, preparen as comisións para que nós podamos buscar as cousas e trasladar neste pleno, porque ao final dá a sensación de que o Partido Popular só vai ás comisións por cobrar. Espero que non sexa así. E, bueno, un pouco máis, é curioso, que falan a CDM 14 persoas. Bueno, un dos clubs que se lle sube, que é o baloncesto, ten 140 fichas e siguen cobrando menos unha cuarta parte que a CDM, o sea, ainda cobran máis a CDM en porcentaxe que estes clubs. Ou lembro a campaña electoral cando o Partido Popular prometía para os entroidos da Feira do Barreiro 2.000 euros de subvención, a parte era así, nun torreiro 2.000 euros de subvención co PP. Ahora resulta que os 2.600 que propoñemos os critican e non valen para nada. Bueno, esta é a doble vara de medir do Partido Popular, Acabo. Si subimos, está mal, porque vostedes subirían máis, pero en cambio vos antes prometeron subir menos. Cristina, porque antes consumiu 8, por iso ahora mesmo lle estou dando máis minutos. Do Pexón e do Cerquido non vou falar, porque vostedes fostes os que votastes en contra de que creáramos un novo Pexón e de que se creara solo industrial, e a débeda, pois, evidentemente, é a que se aprobou neste pleno. Inversións, o 91% son fondos de outras administracións, Pois isto ten un nome, Joaquín, que a vostede parece que non están acostumbrados, porque suelen traballar, sí que cunha rede clientelar, pero de administracións, que é xestión. Xestión deste goberno para que neste anexo de orzamentos figuren 1,5 millón de inversións e para que, como vostede diga, 1.400.000 euros sexan de outras administracións. Iso só ten un nome, xestión. Segunda quenda, partido. Xa borrou o tempo. Quanto tempo pasou, Alejandro? 47 segundos. Vale. E ademais, os plenos están grabados, Joaquín. Bueno, pero o tempo que botou el tamén non queremos botar nós. O tempo que botou el tamén queremos botar nós. Dedícase a debatir o punto. Quero que nos deu o tempo que falou Alejandro. Non vai falar o tempo que falou Alejandro, porque na primeira quenda se excedeu. E volvo a repetir, o día que presida vostede esta sesión plenaria, 2 minutos e medio. O día que vostede preside esta sesión plenaria, regulará os tempos. Hai un regulamento que cumplir e quen preside esta sesión son eu. Meta na cabeza, xa sei que lle custa, pero meta na cabeza. Adiante. Pero o reglamento está para cumplirlo. O reglamento está para cumplirlo. 2 minutos, tempo, por favor. O reglamento está para cumplir. Mire, señor Alejandro, díxenos todo menos o que lle preguntamos antes.
as indemnizacións E máis, polas Joaquín, sentencias. Se me interrompe, Discúlpame, apúntame a secretaria que ele é o propoñente e ten 10 minutos máis. Polo tanto, podría seguir falando. Bueno, pois que fale. Adiante. Vale. Sí. Ben, preguntamos antes de cuánto eran as indemnizacións polas sentencias que ganaron os traballadores que se pagaron deste ano 25 e que están pendentes de pagar este ano 25. De eso non se nos dixo nada. Mire, nas comisións, preguntenllo antes. Usted non o sabe, pois é un dato importante, pois é un dato, non son 5 euros nin 10, é unha cantidad significativa, pero podría dicirlo aquí en público, hombre. Por que non o dice? Se sabe que é unha cantidad significativa. É moi significativa. Por que non o dice? Esa é a xestión súa. Esa é a xestión, de verdad? Pois menos a xestión. Dices das comisións que hai que preguntar, pero non hai nada que preguntar. Está no expediente todos os números. Eu non sei se usted revisou os datos que trouxe a este pleno, pero os números están no expediente. Que quere que lle pregunte na comisión? Que quere que lle pregunte se o número está no expediente? O que hai que ver o expediente é traballalo. Eso sí. Non é vir aquí e dicir usted, soltar que dicimos cosas que non están no expediente, non sei, a ver, non sei que dixo. Pero non é nada de preguntar, están aquí. Como cando a alcaldesa dice que no investimento maioritariamente de fondos propios. Iso é función súa, entre outras cousas, repasar a documentación. Usted é a alcaldesa porque non sabe o que firma. Só que se o firmou adrede para ver se colaba e logo vendelo nas redes sociales. Só se é así. Mira, o de Pesón. Pero quen lle rechazou o Pesón? De quen era o Pesón? De quen era o Pesón? Usted non está vindo aquí. Pregunte a señora alcaldesa, de quen era o Pesón? Se era de Movemento Salceda ou era de toda a corporación? Pregunte a señora alcaldesa. Estuvestes gobernando 2 anos co Partido Socialista, que votou en contra. Tuvestes tempo de sobra para preguntarlle por que votaron en contra do Pesón. Tuvestes tempo de sobra. Remate, 2 minutos. Aparte do que máis treia o Pesón detrás, que eso nunca dixestes, verdad? Sabe que podo cortar a súa intervención. Respete o tempo, por favor. Grupo Mixto, Salustiano. Ben, un par de cousas ao fío do debate. Nos na comisión, señor Rodríguez Canosa, levamos algo máis que os seus salarios. Os seus salarios fixemos unha acotación de que estaba incorrecto. Nada máis que iso, que teria que ser a súa obriga, en todo caso, verse os expedientes e ver que eso estaba incorrecto, igual que o vimos os demais. Falei do relatorio de valores tamén e, indudablemente, a resposta da señora alcaldesa foi se queríamos subir impostos. Aquí as únicas subidas de impostos que viñeron a este pleno desde que nós estamos aquí, desde o 2023, foron por 2 veces a tentativa de subir o 25% que trouxe este grupo de goberno. A contribución. Un relatorio de valores, aparte de poñer xustiza nos valores catastrais, ten 10 anos para acomodar situacións de posibles derivacións de subidas. 10 anos. Entón, non me veña con contos, porque vostedes sempre preferirán a liña directa, non meterse en ningún asunto, necesito máis cartos e cando poida traerei outra vez a subida do 0,405, un 25%. Así foi o que ten acontecido coa proposta de subida de impostos por parte súa. Mire, eu, aparte de que, efectivamente, nas súas notas de prensa son para os hooligans, porque calquera que repase o tema, o gasto de persoal que vostedes falan e, ademais, así con todo o corazón din que aumentan o cadro de persoal, por que non din que a última modificación da relación de postos de traballo foi por unha sentencia en contra que tiveron? Porque neste concello había máis rápida para entrar e traballar desde fora. Traballar desde fora, que logo xa se xeneran dereitos, porque vostedes non queren
no tema de personal, non queren, non teñen, eu creo que non teñen capacidade de xestionar o personal ou non teñen ganas de meterse na xestión do personal, entonces fuxen desa situación que lle é moito máis cómodo outro. Vostedes externalizando os servicios son unha maravilla, unha maravilla. A min gustaríame, porque aquí neste pleno acordouse o tema do proxecto do viario para a saída da feira Castro Barreiro e a Picoña, gustaríame ver, e non o topo, se pode explicarme en algún sitio onde está, os cartos para redactar ese proxecto. É un acordo deste pleno. Xa van varios acordos deste pleno que este goberno local pasa ampliamente deles. Incúmpleos. A min gustaríame ver, neste caso, onde está a partida destinada ao viario alternativo para a xente, os veciños e veciñas da feira Castro Barreiro e dunha parte da Picoña. Gracias. Veña. Simplemente, por aclarar, claro, o do IBI era, como ben vostede sabe, baixouse do 0,5 ao 0,4 e o que propuña este goberno era devolvelo ese 0,05. O da subida, bueno, dice usted, evidentemente, si primeiro baixas, depois regularizar, significa subir. E o relatorio de valores. O relatorio de valores é subir os valores, literal, é subilos, actualizalos do 87 a 2025-26 cada se faga. Que pasa? Que durante 10 anos a subida non é total, claro, vai subindo un 10% cada ano, hasta nos 10 anos terá ese 100% de subida. Tampouco diga que hai 10 anos para... No, é que a subida, vale, é gradual. En vez de a bofetada xuntas, vai unha bofetada cada ano, pero é subir os impostos. E, bueno, e o resto xa... Sí, eu non vou perder a oportunidade de responder a algunhas das cuestións que se mencionaron en este debate. Non queda ningún turno. Era o turno de peche. Pois utilizo o terceiro. Antes sobrou ya hasta tempo. Se utilizo o terceiro, entón. Adiante. Ben, vexo que seguimos sin contestar ao que todos o mundo quer saber, que a indemnizacións que se teñen que pagar e faltan por pagar pola sin razón do concelleiro de área e pola señora alcaldesa. Espero que canto que consulte o dato e o faga públicamente a través das redes, como fan habitualmente. Mire, outra cuestión que quedou pendiente no aire, que non nos dixo tampouco, como justifica, como motivan, porque ao Caselas hai que vexarlle 3.000 euros e porque as escolas deportivas hai que vexarlle 2.000 euros. Nin vostede, nin a alcaldesa nos aclarou, nos justificou cual é ese motivo. Como se preside o pleno, pode interrumpir calmamente e explica. Pero son educada. É educada, xa. Non lle digo que non. Entón, espero que ahora nos explique por que se lle minorou a subvención en 3.000 e en 2.000 euros respectivamente. E por que a Asociación de Comerciantes de Terranova levamos así, eu creo que 7 ou 8 anos, que non se consigna ninguna cantidad como si se consigna a FISA. Sabe que me sobra o tempo, alcaldesa. Moi ben. Alguén quere utilizar a terceira quenda? A min gustaríame dicir un par de cousas ao Partido Popular, non? Cando vostedes falan de cartos da Deputación, os cartos da Deputación que veñen para este Concello son deste Concello. Iso que quede claro, quer dicir que, así como de outras administracións pode que non, os cartos que veñen polos programas de Deputación son deste Concello. Son deste Concello. Os que non teñen un reparto dirixido aos concellos xa se carga logo o Partido Popular de distribuílos ao seu xeito. Iso é de todos coñecido. E logo, a min, eu vin estes días a raíz de todo este debate e a situación de dúas persoas aquí ausentes por parte do PSOE e tal, unha nota de prensa do Partido Popular que eu me parece que debían ser máis cautos porque o respeto que nos temos aquí todos, pola miña parte, creo que é básico,
eu creo que nada ten que ver cos soños eróticos de poder que ten o Partido Popular. Para iso non conten co BNG, por favor. Ben, pois antes de votar a proposta, decía vos antes que me gustaría facer mención ou puntualizar algunhas cuestións, incluso darlle resposta a algunhas das preguntas que plantexaron, por exemplo, Joaquín. Joaquín, a min sabe que non son moi amante das comparativas, pero por riño maioría absoluta, hoxe estamos a 3D, xullo e non ten orzamentos. Nos levamos meses traballando neles. Argumentos cero. A ustedes importalle pouco o orzamento que poida mellorar a calidade de vida da veciñanza de Salceda. Para empezar, o Partido Popular ofreceuse, ao igual que o resto de partidos políticos que forman a oposición, vir a recoller un borrador e traballar nel para que estas demandas que fan aquí de maneira tan efusiva tiveran aportación pola súa parte. Nin tiveron a dignidade de vir a recollelo os representantes da veciñanza. Por lo tanto, creo que xa quedan totalmente desletimixados, bueno, xa me saldrá, para decir calquer tipo de crítica con respecto ao documento que hoxe se presenta. Tamén teño claro, pleno tras pleno, ano tras ano, que a única preocupación do señor Joaquín é o capítulo personal. Pero é curioso que, sendo a súa primeira preocupación o capítulo personal, o único goberno que aprobou un RPT e un convenio laboral foi o goberno formado por Movemento Salceda e Partido Socialista. Esa é a súa preocupación cando creo que estivo aquí, xa perdín a conta, leva 40 anos de concelleiro, e non tanto lle preocupo personal, non se dignou a aprobar estes documentos esenciais para respetar os dereitos dos traballadores. En canto a outra preocupación, el pensa que, dice moitas veces, non, o señor Joaquín e o señor Davila, que, bueno, gobernamos de maneira atropellada, por decirlo de un xeito dulce. As decisións tómanse de maneira coherente, o sea, se se baixou a subvención a EDM ou Caselas, evidentemente, ten unha argumentación e é bastante sinxela de entender. A EDM asumía ata de agora o custe de alugueiro do pabillón de Entenza por horas a máis que disfrutan os diferentes clubes naquel pabillón e que temos conveniado con eles. A partir de xa, esa cuantía que está de máis cerca dos 2.000 euros vainas a pasar a asumir o Concello a través dun convenio. Polo tanto, o lóxico é reducirlle esa cuantía a EDM e pasala, xa que pasa a pagala o Concello. Fácil explicación. En canto a Caselas, efectivamente, parabéns polo ascenso, polo traballo que fixeron neste ano, e se lle diminúe porque precisamente despois de manter unha xuntanza ca empresa que xestiona as vallas publicitarias do campo de fútbol da Gándara, agora asiraremos un convenio para que eses ingresos repercutan nas contas do Caselas. Xa o viñan facendo, pero agora será dun xeito regularizado e, polo tanto, a cuantía de aportación deste Concello ao Club Caselas será máis ou menos parella, sumado a que, ademais, asumimos gastos de transporte, gastos de mantemento, que, por suposto, van a seguir contando con eles. Curioso, Joaquín, que falas de todas as administracións e te olvidas da importante aportación do Ministerio a través de Confederación Hidrográfica para o sanamento da nosa parroquia. Un pequeno lapsus. O Partido Popular non ten intención ninguna de aprobar ningún documento que mellore a vida de Salceda. O único que lle preocupa é deixar en evidencia a debilidade numérica que neste momento ten a esquerda. É o único interés que ten. Pero o máis triste é que o BNG lle faga seguidismo. E, señor Tano, hai que gobernar, estar no goberno e dá moitísimo traballo. Hai que traballar, efectivamente, hai que traballar. Podía estar dentro dende o primeiro intre, pero claro, hai que traballar. Xa sei que iso é complexo. Estar na bancada e na barricada é che moito máis sinxelo. Un consello, as alusións a aspectos físicos como de guapos, evíteas. Evíteas. É só un consello, sin acritude.
Me gustaría tamén, ademais, decir que hubo BNG 4 reunións, 24 de marzo de 2025, 27 de marzo de 2025, 11 de abril de 2025, 26 do 4 de 2025. PSOE, 5 reunións, máis 2 anuladas. Eu teño certa lealdade cando manteño conversas nas que se está negociando ou acordando un documento. Quedábame decir unha cousa, por certo, a reducción a EDM e o Caselas foi un acordo entre Movemento Salceda, Partido Socialista e BNG. Quero que tamén quede constancia. Teño a lealdade de que cando se dá esa mesa de diálogo para chegar ao entendemento de un documento tan importante, pois as negociacións internas suelen quedar nesa mesa. Vostede desvelou que o único interés do BNG é subir impostos. Tiña que haber desvelado algunha máis das que plantexou, como, por exemplo, que a Festa do Cristo non organizara o Concello. Igual si non. É así, eu teño sana costumbre de anotar as cousas. Entre outras cousas, decía que os gastos de limpeza eran escandalosamente elevados e que había que reducilos. Nós non estábamos de acordo, evidentemente. Falaba tamén que o capítulo de ingresos era escaso e falaba da ponencia de valores e nós decíamos que non é momento axeitado para iniciar esa revisión, posto que falta un documento tan fundamental como o PEXón para que esa revisión sexa posible. E eu personalmente lle trasladei que, reunida ca directora de Catastro, Micaela, ela mesma nos aconsellou que non iniciáramos ese proceso. Pero vostede, que ten que ser así. Múltiples reunións nas que definitivamente o Goberno aceptou reducir a partida de protocolo, efectivamente, incluir o 25% de proxectos de saneamento e investimento, equiparar a partida de deporte e cultura e sacar as prazas de RPT que xa estaban dotadas económicamente, como acaba de manifestar o concelleiro, que era a de Conserxería e a de técnico-técnica de Administración Xeral. E retirar o investimento das rampas de Budiño, da iglesia de Budiño e San Xurxo, porque textualmente me dixo que iso era cousa da igrexa, cando eu lle argumentei que era defensa e petición veciñal e creía que eran rampas de accesibilidade necesarias e que solicitaba precisamente a veciñanza. Podría estenderme porque, de verdade, teño a sana costumbre de recollelo todo, a parte manuscrita, gústame facelo. En definitiva, si a posición do Partido Popular é lamentable, porque xa lles dixen cal era a súa intención, destruir, non avanzar, é unha lástima. O que máis lamento é a posición do BNG, que despois de horas e tardes de negociación e de achegamento non conseguíramos chegar ao porto polo que parece. Igual me sorprende e resulta que vota a favor deste documento. Agora o veremos. Dito isto, pasamos á votación. Votos a favor da aprobación inicial do orzamento para o exercicio 2025? Movemento Salceda. Abstención? Votos en contra? Voto en contra do Partido Popular e do BNG. E tristemente se produciu o que eu pensaba. E é triste, señor Guerra, porque non era esencial, o PP non precisaba o seu voto, pero dame a sensación de que precisamente quería visualizar que vai da man co Partido Popular en cuestións tan importantes para Salceda como esta. Cando vostede me votou, apoioume como alcaldesa, dixo que non era un cheque en branco. E co seu voto, dame a min a sensación, pretendía ser unha mazá envelenada para que se deran este tipo de situacións. E nin vostede ningún príncipe azul, nin eu son Blanca Nieves. Polo tanto, aquí vamos a seguir traballando e xestionando como fixemos estes 2 anos. E digolle todo isto con todos os respetos, a vostede, que nunca lle faltei o respeto, e o seu partido e a admiración que lle teño a Ana Pontón. Espero non repetir isto máis veces nesta sesión plenaria, pero bueno, é o que ten. Dame a sensación que visto, se alegraría de que a situación fora o contrario, é o que ten ser da UPG. Unha vez que votamos este punto, e o seguinte punto, o 6,
o expediente 1700/2025, a aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito, non ten sentido debatilo e levar adiante porque precisamente a aprobación do REC estaba condicionada á aprobación do orzamento, posto que había que dotar as partidas orzamentarias suficientes para darlle cobertura á aprobación destas facturas. Por iso se retira da orde do día e pasamos agora sí ao punto número 7, que é a moción do Grupo Mixto BNG para habilitar prazas de estacionamento no entorno do Parque da Gándara para persoas con mobilidade reducida. Señor Salustiano, ten a palabra. Gustaríame contestar algunhas cousas porque cando a xente non di as cousas certas ou mente ou está equivocado, que pode ser. Pode E limitar vostede acaba de a decir moción? bastantes cousas que non se corresponden coa realidade. Vamos a esta proposición que traemos, proposición de habilitar prazas de estacionamento no entorno do Parque da Gándara con reserva para vehículos ao servicio de persoas con mobilidade reducida. A exposición de motivos que facemos tanto na Avenida de Galicia como na Rúa a Gándara, no treito coincidente coa rotonda e Parque da Gándara, non existe ningún espazo reservado para estacionamento de vehículos que utilizan persoas con mobilidade reducida ou para aquelas que facilitan os desplazamentos de persoas con dificultades de mobilidade ou usan cadeiras de rodas. É de coñecemento xeral que tanto ao Parque da Gándara como ás piscinas municipais, na tempada de verán, acoden grande número de persoas para o que é necesario prever a necesidade de facilitar o estacionamento de vehículos que usan persoas con mobilidade reducida. Ademais do sinalado no apartado anterior, é de salientar a existencia dunha farmacia e un centro de día. Dan servicio tanto a persoas que padecen enfermidade ou a persoas usuarias acollidas no indicado centro, establecemento no que se observa a parada de vehículos en riba da beira rúa, xa sexa ao deixar as persoas usuarias ou a recollelas. Existen solicitudes presentadas por rexistro nas que se fai saber á señora alcaldesa esta necesidade. Por exposto, formula a seguinte proposta de acordo. O Pleno do Concello de Salceda de Caselas, por unanimidade ou maioría, acorda que polo Goberno Municipal, Concellería de Tráfico, se adopten as determinacións que proceda para habilitar prazas de estacionamento na contorna do Parque da Gándara, con reserva para vehículos ao servicio de persoas con mobilidade reducida. Creo que non necesita explicación. É lamentable ver que hai un centro de asistencia de día que ten que o seu vehículo, vémolo constantemente en riba da beira rúa. Eu creo que o goberno local debe acotar esa situación e, de paso, mirar, creo que o tema da farmacia xa algunha vez se trouxo aquí, me parece, por parte de algún outro grupo, e mirar a falta de prazas de mobilidade reducida que implican problemas para as persoas que precisamente teñen a tarxeta azul precisamente por eso, porque teñen a mobilidade reducida. Ben, Alex, Movemento Salceda. Sí, recollemos o ROC, non digo de acordo coa moción, de feito xa algo previsto. A cuestión é que na Rúa Gándara polas dimensións non permite realizar unha praza para mobilidade reducida, porque, bueno, teñen que ter unhas dimensións mínimas, pero sí que na Avenida de Galicia está prevista a colocación desa prazas de mobilidade reducida e de farmacia, igual que tamén na Rúa Vitoriano previde a modificación da praza de estacionamento reservada para a farmacia. Na Gándara, xa que non dá as medidas oportunas para realizar esta plaza de mobilidade reducida, sí que se optou por facer e propor unha reserva de espazo para usuarios e usuarias do centro de día. Insisto, é a única fórmula que pode haber ou non dar as medidas. Partido Popular. Nós vamos a estar de acordo aquí o que propón é no entorno da Parque da Gándara, onde dice que teña que ser na Rúa da Gándara. Por tanto, como dice, no entorno do Parque da Gándara pode ser Rúa Gándara ou Avenida de Galicia. Ben, aquí tamén quero recordar, e o faremos tamén máis adiante, o tema que levamos máis de un ano e medio pedindo pois que se dote de estacionamento para os usuarios que van á nova farmacia da Gándara. O goberno leva un ano e medio sin atender esa petición, se nos dixo por activa e por pasiva que sí, despois que iban a fazer antes de primavera o pintado, pasou primavera, fan máis de 10 días de verán e seguimos sin el, vendrán, supoño que en breve nos dirán. Nada máis, é dicir, estamos de acordo e incluso xa falo aquí xa fai moito tempo con diferentes propostas que nos fixemos e un grupo tamén de darlle unha repensada a moitas cuestións do tráfico da señalización tanto vertical como
como no propio Chan, e incluso direccións de rúas, etc. Creo que merecería a pena facer un traballo, se quixera, se fora un traballo de boa fe, pois poñer en común pois as ideas de cada quen, xunto lóxicamente ca policía local e os colectivos de comerciantes, por exemplo, para intentar entre todos pois mellorar pois todo en canto a estacionamento, mobilidade, tempos de estacionamento, diferentes tipos de señalización en canto a aparcamento de hora, etc. Pero xa se le va demostrado a vontade que ten este goberno que nin cos que a fixón a alcaldesa ten a ben acordar. Nada máis, o noso voto vai ser a favor. Grupo Mixto? Acaba de aclararse que non falamos de que se abran esas plazas precisamente na Rúa da Gándara, na contorna do Parque da Gándara. Simplemente aclarar, expliquei que na Rúa Gándara non pode haber unha plaza móvil reducida polas dimensións, pero sí que estaba previsto e así o aconsella a Policía Local na Avenida de Galicia. A ver, Tano, acabo de decir reservar unha plaza para unha zona para usuarios, pero non pode ser mobilidade reducida porque hai que, evidentemente, teremos que cumplir a lei e facer unhas plazas de mobilidade reducida como marque, coas dimensións mínimas. Dito isto, non vamos a votar en contra da moción, ao contrario, nos parecen melloras que son necesarias. Votamos, pois, a moción do Grupo Mixto BNG para habilitar prazas de estacionamento no entorno do Parque da Gándara para persoas con mobilidade reducida. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos agora a actividade de control no punto 8 da acción de conta de decretos dende o número 2025-04-687 de 21 de abril ata o número 2025-0851 do 27 de xullo. O punto 9 da acción de conta da renuncia como concelleiro de Saúl Olmo Vaqueiro. E retiramos da orde do día deste apartado de actividade de control a renuncia de o concelleiro Jorge Gregorio e paso a ler o seguinte. Dilixencia da secretaria. Para facer constar que en data 3/7 de 2025, sendo as 19:25 no despacho de secretaría, se fai entrega polo concelleiro Jorge Gregorio Vaqueiro dun escrito asinado por el de forma manuscrita no que revoga a dimisión ao cargo de concelleiro que presentou en data 19/6 de 2025, solicitando a esta secretaria que se dea conta de esta revogación na sesión plenaria convocada para hoxe ás 8:30 horas, deixándose en efecto a dación de conta da súa dimisión. Faise constar por esta secretaria que a renuncia ao cargo de concelleiro non é efectiva ata que o Pleno toma coñecemento da mesma. Por tanto, o concelleiro poderá retirala en calquer momento antes de que isto suceda, e así o establece o acordo da Xunta Electoral Central do 29 de marzo de 1995, número 124/1995, que literalmente di comunicar que conforme esta Junta tiene reiteradamente acordado, cabe el desistimiento de la declaración de voluntad de renunciar al cargo de concejal o alcalde siempre que el mismo se produzca con anterioridad a la toma de conocimiento por el Pleno del escrito de renuncia. E agora paso a ler o escrito do concelleiro. Atención da Corporación Municipal de Salceda de Caselas. O pasado 19 de xuño presentei o escrito de dimisión a miña acta de concelleiro debido á decisión tomada pola Agrupación Municipal PSDG-PSOE de Salceda de dimitir en bloque de todas as nosas responsabilidades. Recoñecendo non estar moi de acordo coa decisión tomada, aceptei, xa que entendo que moitas decisións deben tomarse de xeito colectivo. Esta decisión supuxo unha marea de noticias e comentarios sobre o futuro do PSDG-PSOE en Salceda de Caselas e sobre a estabilidade política no concello. Os comentarios fóronse multiplicando sobre as cadeiras dos socialistas en Salceda que darían baleiras ou se alguén asumiría as actas de concelleiro ou non.
O paso dos días demostrouse que a decisión non foi tan unánime como se dixo e que compañeiras e compañeiros da agrupación estaban chamando a cargos do partido buscando unha solución. O que se vendeu como unanimidade nunca foi tal. Recibín chamadas e visitas de xente que eu identifico de diferentes tendencias políticas preguntándome que ia pasar e reclamándome que non é normal que por un debate interno da organización se deixe sen representación a cidadanía. A exixencia de responsabilidades por parte da xente trasladouse tamén a diversos cargos do partido que me solicitaron que axude a reconstrucción do PSDG-PSOE en Salceda de Caselas. A imaxe dunha candidatura abandonada á espera de que alguén recolla acta ou negocie con algunha outra formación pareceme un xeito esperpéntico de deixar o Partido Socialista. Por tales circunstancias, e sabendo que a partir de agora estarei no punto de mira de moita xente, decido, primeiro, poñerme ao servicio da organización para, dentro das miñas posibilidades, axudar na reconstrucción PSDG-PSOE ou partido en Salceda de Caselas. Segundo, revogar a miña dimisión como concelleiro e seguir exercendo como tal. En Salceda de Caselas, a 2 de xullo de 2025, Jorge Gregorio Vaqueiro. Queda dada conta. Non hai intervención. Dar conta é dar conta, Santi. Non pasa nada. Eu vou dar a palabra, pero non tes que falar nas dacións de conta. Adiante. Sí, gracias. Señora alcaldesa, teño dereito a preguntar sobre a dación de contas que se trae este pleno, decretos e outras cuestións. O acabo de ler ao final, non o escutei ao principio, o día e hora que estuve en secretaría. O primeiro que leches, por favor. Facer constar que en data 3 de 7 de 2025, sendo as 19:25, no despacho de secretaría, se fai entrega polo concelleiro Jorge Gregorio Vaqueiro. Vale, perfecto. E por último, no punto 11, o Partido Popular pediu a comparecencia da señora alcaldesa en relación á presentación do proxecto de ampliación do pabillón. E decido, podría non facelo, pero decido comparecer en esta mesma sesión plenaria. O lóxico é aceptala hoxe e comparecer na seguinte. Vou non facer xa, porque aparte, precisamente, creo que é unha oportunidade. A petición do Partido Popular decía o seguinte: petición de comparecencia da señora alcaldesa en relación á presentación do proxecto de ampliación do pabillón. Concretamente, decía dar conta do motivo polo que presentou o proxecto de ampliación do pabillón que incumple as medidas reglamentarias na súa pista e con 38 asientos e se convocar a reunión /xuntanza cos clubes e corporación tal e como se comprometera e asemade a situación actual de todas as tramitacións realizadas ata a data da comparecencia. E quero comezar a miña comparecencia precisamente agradecendo a petición da mesma, pois considero que é unha oportunidade engadida para poder explicar a nosa xestión de goberno. E quero facer fincapé no final da frase, nosa xestión, porque, señores do Partido Popular, non se trata da súa xestión, porque vostedes romperon o consenso que se pediu no pleno por parte dos diferentes clubes. A súa primeira e única xestión foi organizar reunións de costas a este goberno e do resto da corporación. Causa había de facelo utilizando, sen autorización, as instalacións municipais e pondo con elo en entredito a labor do persoal do Concello que traballa nesas instalacións. Todo elo con un único propósito, dividir por aquilo de que divide e vencerás. Que é o que fixo vostede, señor Santiago, dende o primeiro momento neste asunto, cando distintos clubes trouxeron unha proposta para colaborar de maneira unida na búsqueda de financiación dun novo pabillón deportivo. E vostedes dixeron sí, pero non así, lembra? E comezaron a divagar con propostas e plantexamentos imaginativos.
Me gustaría saber onde quedou aquela proposta súa, señor Santiago Rodríguez, plantexada no pleno ordinario de outubro de 2024, de adicar os 875.000 euros do plan extra a un novo pabillón. Que tipo de pabillón era ese? Por certo, este goberno decidiu que fosen para o saneamento de Entenza, como xa dixen antes. Resulta que con 875.000 euros de inversión sí que era suficiente e agora, co proxecto do goberno de 1.689.999,22 non é suficiente. Algo non acaba de cadrar. Non si, señor Santiago? Vou ler, ademais, textualmente, que espero que a teña por aquí, o que recolle a acta desa sesión plenaria como mostra dos seus bandazos políticos. Rogo que se presente a través do Plan Extra da Deputación de Pontevedra o proxecto anexo ampliación do pabillón municipal. Señor Rodríguez Davila, di. Presentamos este rogo unha vez que tivemos coñecemento da publicación do Plan Extra da Deputación de Pontevedra, onde se pon a disposición dos concellos a oportunidade de presentar proxectos de calado e onde se pode contar cunha subvención, unha achega económica importante neste caso, dado que o Pleno aprobase esa proxecto de anexo do pabillón municipal e dado a necesidade que hoxe existe da mesma, aínda que xa dixemos naquele momento, e volvo a dicir a día de hoxe, ese proxecto está un pouco coxo no sentido de que non cumpriría a pista deportiva para competicións regulamentarias e oficiais, como digo, creemos que é necesario no sentido de que solventará un grave problema que temos de adestramentos de clubes e deportistas e, polo tanto, lle rogamos, neste caso, a señora alcaldesa, que presente a este plan extra da Deputación este proxecto que aprobamos unánimamente da corporación anterior e nos gustaría, se nos puidese contestar, se o van presentar ou se a contra decidiu o goberno a presentación ou está a traballar noutra petición. Isto chámase dar bandazos. Primeiro valían 875.000, primeiro valía un engadido a esa pista, solucionaba os problemas dos clubes deportivos, pero de repente, cando o goberno ten a oportunidade de financiar este proxecto con unha cuantía superior e facelo máis grande, pois ao Partido Popular de Salceda non lle sirve. Non sabemos que vostedes non teñen lealdade con este goberno, tampouco a pedimos, solo que sepan representar con dignidade os veciños e veciñas de Salceda. Deberían ser leales coa xente e non xogar ese xogo no xente o de divide e vencerás, que saben facer moi ben e que o levan facendo todo este mandato para tentar dinamitar un goberno de esquerdas e lexítimo, pero afortunadamente a veciñanza xa se está dando conta. Nós non sabemos se vostede, señor Santiago, conseguirá ou non presentar esa moción de censura pola que anda clamando, pero se o consigue, poderá facer todos eses castelos que queira. Mentras non o consiga, os veciños e as veciñas do pobo son soberanos, nós imos a adicarnos a gobernar e non imos nunca a dobregarnos ante a xenreira ca que vostedes o fan. Ou acaso non é certo que mentras a nós nos exixían reunións abertas con clubes, técnicos, partidos da oposición, vostedes ían pola calada e facían como os raposos e mantiñan reunión cos clubes para intoxicar coas súas fantasías e poñer paus nas rodas? Señores e señoras do PP, non se pode exixir lealdade mentres carecen absolutamente dela e nin sequera respeto institucional indo a organizar reunións de tapadillo nos despachos do Concello sin autorización. E agora imos ca cronoloxía precisamente das xestións. O 21 de abril convocouse a subvención para a distribución dos fondos adicionais do Fondo de Cooperación Local destinado á realización de investimentos en infraestructuras municipais de carácter estratégico. Nos creemos, este goberno creeu que encaixaba perfectamente nesta subvención facer un novo pabillón reforzando o proxecto xa existente. O día 22 de abril foi a primeira reunión en urbanismo para coñecer as líneas básicas entre técnicos, clubes e oposición. Nos sí que convocamos a todo o mundo e de maneira aberta.
Un proxecto novo dun pabillón deportivo non se fai nun abrir e pechar de ollos e tiñamos que avanzar, pois o prazo era de un mes para a presentación desta subvención. Este goberno ten que tirar para adiante, non perder unha oportunidade como esta, pero ao mesmo tempo queríamos neste proxecto especialmente contar ca oposición. 8 de maio houve un punto de inflexión. Enterámonos de que o Partido Popular ia por libre e convocan reunións de costas os de máis. Unha das cousas que se plantexou nesa reunión do Partido Popular foi que o proxecto podía facerse por fases. Iso permitiría facer un megaproxecto en varios anos. Isto foi o argumento que o Partido Popular vendeu aos clubes. O día 19 de maio entrégase o proxecto concluído e tamén un informe da Secretaría no que se di que non se pode facer precisamente por fases. O 20 de maio realizamos ademais unha consulta urbanística á Xunta e o equipo técnico do Concello quería ter claras as posibilidades urbanísticas de usar a parcela que propuxo na primeira reunión o Partido Popular. Por certo, esa reunión reiterouse, esa consulta reiterouse o pasado 26 sen resposta. Ainda non temos resposta. O día 21 de maio solicitouse efectivamente a subvención e fíxose porque contaba con todos os documentos e non había tempo para máis cambios. E quero decir que se conseguimos a financiación, eses casi 1.700.000, e a Xunta nos responde positivamente á cuestión urbanística que plantexaba o Partido Popular, poderíamos reformular a ubicación por consenso e sempre sin imposicións. Nos queremos conseguir un pabellón que reúna as características básicas para as grandes peticións dos clubes no seu escrito que presentaron neste pleno municipal, pero que ademais sexa eficiente en canto ao uso de enerxía para que o seu custe e mantemento sexa sinxelo de asumir polo Concello e sexa ademais doado de xestionar co persoal necesario para que non sea precisamente un gasto excesivo. Nós temos que xestionar os recursos con responsabilidade. Lémbrolle a vostede, señor Santiago Rodríguez, que este Concello está formado por 9.473 habitantes e, aínda que sexamos ambiciosas, que o somos, e moito, temos sempre os pés na terra. Deixamos o da construción de pirámides pois para cando vostede goberne, igual que o do parque acuático. E estamos seguras, ademais, convencidísimos, de que o novo pabillón vai chegar e de que todos e todas, sigo confiando, son así de optimista, debemos empurrar na mesma dirección para que, precisamente, Salceda siga avanzando no eido deportivo e que este impulso permita que a veciñanza viva mellor, practique máis deporte e, por suposto, sexa máis feliz no seu concello. Ata aquí a declaración, a comparecencia que solicitou o Partido Popular a alcaldesa sobre a situación da solicitude de subvención ao pabillón. Gracias por permitirme que se apoye... Perdón, gracias, non vai a terminar o pleno que tiene dereito a falar. Pero non acabei. O pleno non acabou. Falta robos e preguntas, Santi. Non. Eu decía, se ademais estaba lle dicindo gracias, precisamente por ofrecerme a oportunidade de explicarme e que os que están aquí me escoiten e os clubes tamén sexan a realidade dos feitos que aconteceron, que xa sabe. Sí, me apaga, por favor. Non teño por que apagalo, a presidencia non ten que apagalo. Moi ben. Bueno, unha vez máis, medias verdades, porque, por sorte, en este caso, pues, había moitos presentes e testigos, non? Entón, cando se conta só unha parte do que lle interesa, a señora Dolores Castiñeira queda moi bonito cara a xente que non viviu todo ese proceso. Efectivamente, vostede empezou por aquel robo que nos propuxemos no mes de outubro, é verdad, e aí está. Efectivamente, pero por que non lea a acta do pleno de abril deste ano? Que pena que non a lea, porque o importante das persoas e dos grupos políticos e de calquer colectivo é que cando un ten documentación, en este caso unha lei que ampara mellorar o que un defendía fai 6 meses, pois o serio, o sensato, o coherente e o responsable é, oiga, se nos propoñíamos con esta cuestión, este pabellón, coa documentación que tiñamos en outubro do ano 24 e agora en abril do ano 25 temos outra documentación, outra lei que nos dá a posibilidade de mellorar moitísimo o que defendíamos en outubro, porque non vai a cambiar. Si vai a mellorar
radicalmente o que se planteaba non por este grupo, sino pola corporación do ano 23 e por todos en cuestión porque era o coñecemento que tiñamos en ese momento. Que problema hai cambiar se vai a mellorar radicalmente a construción dese pabellón que é o que levamos defendindo dende entón ata agora diante de vostede, dos clubs e dos demais grupos políticos? Por certo, todos se sumaron a esa cuestión sempre que sexa viable, e a lei o dice moi clara a lei, pero bueno, vostede tomou a decisión de pedir unha consulta a maiores a Xunta, me parece moi ben, pero a lei está moi clara, señora Cadesa, vostede sabe, o Departamento de Urbanismo que a leu a posterior de nos facela pública en este pleno, e despois daquela reunión onde lle desmontamos a imposibilidade que se nos dixo por parte de urbanismo de que non se podía construir en esa zona traseira do pabellón porque, entre outras cousas, estábamos limitados pola altura. Mentira. O artículo da lei 1/2024 deixa claramente que si se pode construir máis de 7 metros, excepcionalmente poderá excederse dicha altura cuando las características específicas de la actividad debidamente justificadas lo hicieran imprescindible, como é un caso dun pabellón. Logo se nos dixo que non se podía diante dos clubs. Todo isto para contrapoñer a unha proposta positiva do Partido Popular que era facer unha ampliación do pabellón longitudinalmente igual co que temos agora e non de forma transversal, co cal íbamos ter unha pista que non cumplía as medidas mínimas de 20 por 40 que vamos a ter, ou que vamos a ter, se vostedes fan ese proxecto, vamos a ter un pabellón que só vai ter 38 asientos, 38, cando se pode facer un pabellón exactamente igual, parecido, mellor, sen lugar a dúda do que temos con bancadas nos dous lados, ou que acordemos, ou que os arquitectos de turno presenten e que acordemos entre todos, cos clubs, coa corporación, pero non só vostedes, señora Alcaldesa. Pois como nos argumentamos coa lei na man en aquela reunión en urbanismo diante dos clubs e de vostedes que sí se podía construir pola altura, que non era ningún impedimento, logo se nos dixo que non se podía construir tampouco porque, como eran parcelas con referencia catastral diferente, é dicir, a parcela onde está o actual pabellón e a parcela que hai onde están as pistas deportivas e a pista de pádel son referencias catastrales diferentes, se nos decía que había que deixar un retranqueo entre as dúas construcións, é dicir, entre o pabellón actual e o pabellón futuro. Mentira, porque a lei dice claramente que sen dar mesmo ao propietario as diferentes parcelas se pode unificar, etcétera, etcétera. Por lo tanto, como está na lei e non estamos convencidos de que se pode construir, pois defendémolo. E non fomos de tapadillo, señora Cadesa. Mira, vostede quedou convocar unha segunda reunión para tomar a decisión definitiva con todos para ver se o Concello presentaba ese proxecto tal como vostedes querían, é dicir, a pista que incumplía as medidas reglamentarias, como dixen, e con esas solo 38 bancadas, ou se pola contra, pois íbamos ao modelo, pois ao proxecto que nos defendíamos, que era aproveitar esta modificación da lei, que, insisto, entrou en vigor o 1 de enero do ano 24, para poder pois facer un pabellón acorde ás necesidades e, sobre todo, un pabellón pensando a 20-30 anos adiante que non teamos que facer un remendo que logo nos arrepintamos. Ben, vostede como mirou que a maioría dos clubs non apoiaban o que vostede quería, pois vostede non convocou esa reunión. Non convocou esa reunión, entón presentou vostede por libre, porque vostede así de estupenda, ese proxecto a esa convocatoria. Vostede incumpliu a súa palabra, vostede incumpliu cos clubs e incumpliu cos membros da corporación. Claro que sí, é certo. Moi ben, gracias por pois dar ok coa súa cabeza, porque así foi. E os clubs, coa documentación na man, pois non lle quixeron, a maioría deles, solo 3, dos cales 2 non lle, digamos, imposibilita esa pista non reglamentaria exercer a súa labor, unha porque non vai a competir en esa pista porque é fútbol, e outro porque utiliza un tatami e non utiliza unha pista propiamente dita, que pode utilizar pois balonmano ou pode utilizar fútbol sala ou etcétera, etcétera. E o resto dos clubs ningún lle avalou o que vostede quería, non? É iso que o intentou. E non impuxemos a nadie que firmar ou deixar de firmar, faltaría. Nos fomos a informar e a defender lícitamente, claramente, diante dos clubs o que consideramos que era viable. E máis, xa lle digo que máis grupos desta corporación están de acordo co que nos decimos e propoñemos. E chegado a este punto, señora alcaldesa,
Home, debo este insinuar que nós non podemos ir ao pabellón a reunirnos ali con un club. É dicir, temos que pedir permiso a usted para ir ao pabellón. Oiga, mire usted, que cousa, vos sabelo, non sabía, pensei que vostede, o pabellón era de todos e que igual agora o pabellón é de usted. É dicir, oiga, este grupo pode fazer unha reunión no pabellón, e máis, fixemos a última no hall da entrada, como se tuvera que facela na calle, señora alcaldesa. Mire, vostede é a alcaldesa, pero vostede non estamos nunha ditadura, ou creo que non estamos nunha ditadura en Salceda, e, polo tanto, libremente podemos facer as reunións que consideremos. O que pasa é que vostede lle molesta que lle levemos a contraria, pero non é eso, porque eso é parte da vida política, non? Un problema e o grave é que vostede, diante dunha realidade contundente como é unha lei, que non ten argumentos para salir, pois prefire tirar para adiante, pese a non ter o apoio de casi ninguén, antes de reconocer que é mellorable ese proxecto, como acaba de decir, que está disposta a modificalo se a Xunta lle contesta positivamente, pero se está na lei, hombre, sería unha ingrata sorpresa que a Xunta conteste contrario ao que dice a lei. É dicir, a lei está clarísimo a ese respecto. Non lle vou dicir nada máis respecto ao vocabulario que utilizou na súa exposición, tema de raposos, etc. Diso falaremos máis adiante, como mellor igual nos próximos meses hai algo ao respecto. E mire, deixe de mofarse sobre propostas positivas que fixemos nos na campaña, que nos apoiou maioritariamente os acedenses, como algo que é falso que vostede dice, non? Non dixemos en ningún momento un parque acuático, pero bueno, vostede dice, parece da sensación que vamos, queremos facer aquí un Cerceda 2, non? Oiga, eu vexo un concello limítrofes que teñen xogos de agua, é unha risa, verdad? Que triste, verdad? Que vostede non pensen, vemos concellos limítrofes como teñen xogos de agua ao lado do río, entre outros río Louro, por exemplo, e nós non podemos optar a iso porque temos un goberno que prefere facer outras cuestións e non pensar ou intentar facer pois servicios que os veciños estou seguro que agradecerían, utilizarían e darían resposta pois a moitas necesidades, entre outras cuestións, non? Creo eu que case a maioría dos acedenses non estarían equivocados se non fose propostas sensatas e coherentes. Por lo tanto, señora alcaldesa, espero deseo que non siga con ese tit autoritario, que pensemos todos, señor concelleiro de Deportes, non esperábamos de vostede esa defensa e ese seguidismo da señora alcaldesa en un tema que ao final creo que se leva a cabo como vostedes defenden, quedará inscrito o seu nome igual que o resto do goberno minoritario, é unha obra da cal nos vamos a arrepentir. E o problema non é que se arrepintan vostedes, o problema iso non é, o problema é, termino, señora máis tempo a súa resposta que a miña comparecencia, menos mal que aquí quería que falar era eu. Xa sei que non lle gusta o que está escuitando. O importante é que o triste é que o van a padecer os veciños de agora e do futuro. Entón, se se poden facer as cousas ben, por que facelas mal? Se a lei nos ampara, por que empezañarse en facer algo que non dá servicio á maioría dos clubs? En serio, é de verdade. Vostedes están de acordo en facer un pabellón que incumple a pista e que só ten 38 asientos. Espero, deseo, remato, que reflexionemos e que acordemos unha ampliación e un pabellón como nos merecemos e non un remendo que antes sí, pero agora non o podemos facer porque a lei permítenos facer outra cousa ben diferente. Nada máis, gracias. Grupo visto? Moi ben. Eu o que creo que todos e todas vamos a estar de acordo niso é que cheguen o case 1.700.000 euros para a construción dese novo pabillón que estou segura de que cumplirá os requisitos e as necesidades de todos os clubes. E se a Xunta ten a ben respostarlos de que os condicionantes urbanísticos para poder ampliar ou virar o pabillón son acaídos a nova normativa e se pode facer nesa parcela, perfecto. Unha vez que sexa concedida a subvención, se modificará o proxecto que ademais é posible. Esa é a maior dificultade. A dificultade real é que nos concedan o 1.700.000. Agora sí, último apartado C de robos e preguntas desta sesión plenaria. Comezamos polos robos. Partido Popular. Sí, o rogo que presentamos é referente ao poste de alumeado público que hai no primeiro paso de peóns na carretera que vai de Vendanova a Picoña, xusto onde está o contenedor. É un poste que xa hai anos
un choque o deixou moi danado a estrutura, e no seu momento lle botaron cemento, pero a día de hoxe ese cemento saiu todo, está o ferro á vista e presenta unhas gretas que considerablemente a seguridade dá que desear dese poste. É de alumeado municipal? Pois, si podes, te saben, me envías a ubicación e tratarei de solucionarlo o antes posible. Ok, gracias. Gracias a ti. Máis rogos? Adiante. Eu teño un rogo e decille a señora alcaldesa que non falta a verdade. Despois da explicación que deu, que non puden defenderme, decir que na primeira reunión despois do pleno extraordinario de marzo, aí de 5 minutos, isto foi o que se nos entregou de orzamentos, estes dous papeliños. O BNG nunca nomeou a ningún clube, señora. Nunca. Simplemente pediu que se equiparase cultura a deporte. Cale o rogo? Nunca nomeou a ningún clube. Cale o rogo, señor Salustiano? Que a próxima vez non falta verdade. Dicindo e corrixindo o que dice o señor Salustiano, efectivamente, na primeira reunión entregouse o borrador, pero era porque era o único que tiñamos e o documento base. Agora vou decir o que lle entreguei na reunión número 3, expediente 938/2025, primeiro, estado de gastos, segundo, estado de ingresos, terceiro, anexo personal funcionariado, cuarto, anexo personal laboral, órganos de goberno e personal eventual, quinto, información relativa aos beneficios fiscais e tributos locais. Ademais delo, entregouse o expediente completo 1037/2025, investimentos 2025, e tamén lle argumentamos con documentos a diferencia entre os gastos e os ingresos e o cumprimento do plan de axuste. Máis robos? Adiante. Aparte, teño por escrito tamén 28 de marzo, documentos e orzamentos, boas, envío os datos dos que falamos onte, desculpa que non te enviara antes, pero hai datos que non nos pasaron agora. Vai todo o gasto de 2024, porque temos que afinar tal. Como ves o capítulo 1, respecto do SAF tal, paso as facturas hasta febreiro, e se precisas algo máis ou algunha aclaración, pregunta sin problema que mañá sábado vou andar polo Concello. Isto foi o que che mandei o día seguinte. O sea que Tano. Non hai como ter as cousas por escrito. Tano, dixenche, se precisas algo máis ou algunha aclaración, pregunta sen problema que mañá sábado vou andar polo Concello. Tano, está por escrito, foi un WhatsApp que che mandei. Home. Máis rogos? Preguntas, pois, Partido Popular? Logo dice a señora alcaldesa que nos dividimos a xente. Que xa entre eles xa dan o espectáculo que dan. Bueno, en fin. Señora alcaldesa, vai convocar vostede a comisión para nomear os accedentes distinguidos deste ano 25? Foi así o que acordamos ademais na comisión que celebramos. Vostede non estaba presente, pero o seu compañeiro Joaquín, Vanessa e Luís estaban, e así foi. Aí nada, recibimos a súa proposta e será convocada. Máis preguntas? Recibimos a vosa proposta. Ben, unha pregunta concreta e concisa. Vai utilizar vostede, dada a situación actual da corporación, o uso da moción de confianza para aprobar os orzamentos deste ano 25? Esa pregunta tiña escrita de antes, non? Porque agora a situación mudou e agardo que mude máis. Máis preguntas? Xa contestei. Máis preguntas? Boa noite a todos. Respecto á moción anteriormente presentada polo compañeiro do Grupo Mixto BNG, nós xa presentamos en decembro de 2023, en febreiro, en todos os plenos que se convocaron desde 2023 hasta agora, a mesma pregunta, e a resposta foi que antes de que se acabase a primavera se iba a pintar o que é a praza, neste caso de atención rápida para poder aparcar diante da farmacia da Gándara. Xa estamos no verán, non se mudou ou non se pintou neste caso o que é a praza. Entón a nosa pregunta é cando se vai a pintar o que é a praza na farmacia da Gándara.
Sí, retrasouse máis do previsto, porque, bueno, tíamos pensados inicialmente os traballos, foronse recollendo aportacións, ahora van ser máis traballos. Sí que estaba previsto no mes de maio, bueno, por desgracia, ampliamos os traballos e sí que intentaremos facelo o máis axiña posible. A mí tamén me gustaría que estuvera feito, evidentemente, o pintado das rúas do centro. Outra cuestión que levamos atrasada tamén é sobre o cambio neste caso de sentido entre a Rúa Rosalía de Castro e Rafael Tilbe diante de Sanfer. Tamén nos dixestes que se iba a poñer en marcha o cambio de sentido. No mismo proxecto está ese. Vale. Boas tardes a todos e a todas. Este concelleiro presentou por rexistro o día 27 de febreiro, que despois expuxo en pleno, a reparación de contentores de lixo na parroquia de Prazrubias. A miña pregunta é que quixera saber, despois de 4 meses, o motivo polo cal, a día de hoxe, eses contentores aún siguen sin tapa. Pois eu, precisamente, leíno, cambiáronse uns cuantos e limpáronse. Vale, se nos pasas a relación... A verdade, a mí resultame moi curioso que fai a xente cas tapas. Non acabo de entendelo, porque a verdade faltan un montón delas. Se me pasas a relación, ou se está nese escrito, daremos ya atención. Vale. Tamén, Luís, aproveitando, que creo, non sei se foras ti, creo que sí, a través dun rogo, dunha pregunta sobre os pasos elevados na Carrasca. Vale. Bueno, eu creo que ese día eran a 1:10, cando estábamos no apartado de preguntas. Deuse unha confusión de que se a asociación de veciños dixera no eses saltos. Creo que debo pedir disculpas se se interpretou así, para nada a asociación de veciños se opuxo, era nun contexto no que se estaba falando de saltos en outras ubicacións e o pouco queridos que son por parte da veciñanza. Eu teño que decir que volvín a ler o vídeo, efectivamente, a que se equivocou na exposición fun eu, e quero recoñecer e exculpar a asociación de veciños, e ademais pasei pola zona, precisamente polo bar, para tratar de aclarar e que non haxa confusións. Eu creo que cando unha se equivoca hai que corrixir e deixalo claro, e tamén vos pido disculpas a vos, que eu pensei que o plantexaras ti. Gracias. Máis preguntas? Benega? Aquí no lateral da Casa do Concello hai unha plaza para discapacitados, porque a entrada na rúa hai un sinal de dirección prohibida que só permite a vehículos autorizados. Como calquera persoa que teña a placa para aparcar nesa praza non pode acceder á rúa. Poden darlle solución a isto? Evidentemente, un vehículo que ten unha tarxeta enténdese como vehículo autorizado a entrar nunha zona na que hai unha praza en boa reducida. Unha tarxeta azul non autoriza a entrar por unha dirección prohibida. Unha dirección prohibida, aparte non unha dirección prohibida, sino que prohibido circular na que se dice excepto vehículos autorizados. De todos modos, consultarei a legalidade ou ilegalidade deso, pero evidentemente eu creo que hai de... Máis preguntas? Finalizamos, pois, esta sesión plenaria e falo en nome de todos e todas seguro, se vos desexo unhas felices festas do Cristo. Ata a próxima. Gracias. Okay. Señora alcaldesa, quería, como todos los años, se me permite. A ver. No, Santi, no. Que no, pero vamos a ver. Pero, señora alcaldesa, yo permiso para intervir.